Estamos todos. Moi bo día a todas e a todos. E antes de abrir a sesión ordinaria, vamos a dar o turno de palabra a unha persoa que fixo a solicitude conforme establece no regulamento e ten un tempo de 5 minutos, así que, sen máis, cedolle a palabra a José Antonio Torres Chapela, en representación da veciñanza do lugar de Beluso no concello de Bueu. Ten a palabra.
Ben, moitas gracias, José Antonio. Bueno, agradecidos tamén de que esteades aquí no Salón de Plenos os veciños e veciñas de Beluso. Vostede mesmo decía que ano 2018 había un proxecto redactado, fai 7 anos, este equipo de goberno leva 20 meses. En 20 meses, pois fomos quenes xa, como se lles trasladou, de facer 3 alternativas á actuación proposta ali en Beluso, que eu tuve unha ocasión de estar personalmente fará un mes, máis menos, de ver aquela actuación, e donde había unha cuestión que vostedes mesmos trasladaron que ten que ver co das beirarrúas, donde xa se lles garantizou que si vostedes, cando digo vostedes, digo a total e absoluta veciñanza quere beirarrúas, non vai haber problema de ningún tipo, pero isto ten que haber, que entendo que o hai, non? Un amplo non, total e absoluto consenso social. E iso, pois, verán vostedes como vai ser unha realidade. Os proxectos saben que levan o seu tempo, desde toda aquela parte administrativa, elaboración, desde o momento en que se fan anuncios hasta que se ven ali máquinas traballando, pois pasan moitos meses. Eu podo entender esa incomprensión moitas veces, pero que poden vostedes ter a completa seguridade de que se hai, insisto, total e absoluto consenso social na parroquia de Beluso para que esa sexa a solución a das beirarrúas, pois actuará nun lugar que, lóxicamente, é necesario e que alberga gran tránsito para dar cobertura, efectivamente, a toda a zona das praias, Cabudra e demais. Insisto, moitísimas grazas por asistir e, ahora sí, damos comenzo a esta sesión prevista para as 12 da mañán e o primeiro punto de orde do día, que é a aprobación dos borradores das actas das anteriores sesións ordinaria do 28 de febreiro e a extraordinaria do 7 de marzo. Se non hai algunha cuestión, votos a favor da aprobación das actas do 28 de febreiro e 7 de marzo. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto de orde do día, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2/2025. Sí, gracias, presidente. Unha pequena cuestión de orden. No punto 14, que fai referencia aos asuntos fora da orde do día, este grupo provincial presentou antes da convocatoria deste pleno unha moción de urxencia, pero que non consta aquí neste punto 14, entón, queríamos saber por que non estaba reflectida a moción de urxencia. As de fora do orde do día, pois no momento no que cheguemos a ese punto, vos pregunto se hai algunha e se incorporan. Se incorpora sempre e cando se cumpran os requisitos que establece o regulamento. Ben, vamos entón a ese segundo punto do día que, repito, é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2/2025. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, moi bons días, presidente, compañeiros, compañeiras. Traemos a este pleno porque non podemos esperar máis a que a provincia siga avanzando e, polo tanto, na acción de goberno, hoxe xa, nada máis comezar o primeiro trimestre, traemos a modificación de créditos 2/2025 para a aprobación do expediente de inclusión de créditos extraordinarios por importe de 2,44 millóns de euros e suplementos de créditos por importe de 2,97 millóns de euros e a modificación do anexo 2 das bases de execución. A tramitación deste expediente está motivada pola necesidade de realizar gastos que non poden demorarse ata o próximo exercicio por non existir consignación no estado de gastos do orzamento, financiándose o importe correspondente ao contrato SmartPeme con baixas por anulación para reflexar na contabilidade de xeito máis adecuado á finalidade do gasto, e o resto con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. O Servicio de Intervención emite informe de data 18 de marzo de 2025, no que indica que o expediente cumpre cos requisitos previstos na normativa de aplicación, tanto en relación cos gastos que se pretenden financiar como cos recursos que os financian e que a súa tramitación respeta o equilibrio orzamentario. Polo tanto, neste punto, o Pleno
propón o seguinte acordo: aprobar o expediente de modificación de crédito número 2 da Diputación de Pontevedra para este exercicio. Este expediente, como dicía antes, inclúe créditos extraordinarios por importe de 2.443.370 euros e suplementos de créditos por importe de 2.966.308 euros. E o detalle está no propio expediente. Gracias, presidente. Moi ben, moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra don César Mosquero, voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor presidente. Bo día. Funciona a megafonía? Sí. Bueno. Bo día a todos e a todas. Moi brevemente, que é unha modificación de crédito en xeral, en que é unhas cuestións que se pode discutir bastante técnica, o sea, cumprimento de sentenzas, axustes, que citou o portavoz do Partido Popular, e, bueno, estaremos á espera, neste caso, que vai a pasar cos 66 millóns que hai remanentes. Aí sí que pode haber, digamos, cousas sustantivas que habrá que entrar a discutir. En este caso, pois, xa digo, basicamente podes entender que é relativamente técnica, obrigas que hai que atender e demais, polo tanto, pois non nos vamos a opoñer, vámonos a estar. Moi ben, moitas grazas por parte do Grupo Social. Procedemos á votación deste segundo punto de orde do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2/2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por a maioría de 14 votos. Terceiro punto de orde do día, modificación dos pregos reguladores do procedimento aberto seguido para a adxudicación do Servicio de Seguridade e Vixiancia nos centros de deputación e reinicio do prazo de licitación. Sí, ten a palabra don César Mosquera, voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor presidente. Vamos votar a favor porque é do Tribunal Administrativo de contratación, como lle chamen. Ahora, unha reflexión, non? Isto nos están acribillando desde a Unión Europea e desde o Estado a normativa que non sei onde vai rematar, porque que resulta que se poña que teñan unha sede na provincia de Pontevedra para atender o servicio, e resulta que iso non se pode poñer. O sea, pasado mañán, pois nos vai a pasar, como está pasando xa con empresas privadas, que vai vir unha empresa supoñamos, de Bulgaria, que ten a sede en Marrocos. E resulta que a ver como demonios vai atender o servicio. Isto é bastante disparatado, non? Bastante, pero bueno, escriben, fan normas, e ao final dá como resultado cousas deste tipo, non? O sea, que algo que teña que atender no momento unha sede para que vaya, que é ter un local ali, nada máis. Que resulta que non, que está un local que pode entrar en calquer lugar da provincia de Pontevedra. Francamente preocupante, pero bueno, se o Tribunal dixo eso, pois habrá que aceptalo, pero esta reflexión, desde logo, non me quedo sin facela, porque creo que é relevante, non? E a veces, pois, os ciudadanos non entenden como as administracións fan cousas tan raras. E di, non, é que a administración non é que queira facelo, é que lle obrigan a facelo, que é diferente, non? Despois falamos desa diferencia ou esa distancia que hai entre os ciudadanos, a administración e os representantes públicos, pero isto é francamente disparatado. Pero, bueno, vamos a votar a favor porque non hai máis remedio. Moitas grazas, ten a palabra dona Ana Laura. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Quixera comezar a miña primeira intervención pois saudando as veciñas e veciños que hoxe nos están aquí acompañando, a plataforma SOS Sanidade Pública e a Federación da Asociación de Veciños de Castelao, que estuveron tamén na entrada da Deputación, a veciñanza da Roza, que estuvo tamén con nós, e a Policía Local de Malín, que nos acompaña tamén
neste pleno. Vostedes traen neste terceiro punto da orde do día unha modificación de pregos, e con esta se perdemos realmente a conta das modificacións de bases e de pregos que trouxeron vostedes a este pleno. A maioría delas desplazadas de erros materiais que máis ben poderíamos chamar horrores. E o que tenen vostedes aquí realmente é moi simple de explicar. Nos lle deixamos un contrato que foi licitado en tempo e forma, que non deu absolutamente ningún problema, que vostedes prorrogaron ata o máximo legal e agora que vostedes se tiñan que poñer a traballar para sacar un novo contrato para adxudicar o Servizo de Seguridade e Vixianza dos centros da Deputación de Pontevedra, nos atopamos con que unha vez máis, se demostra que vostedes son uns chapuzas. E non é que o digamos nós, é que houbo dúas reclamacións que se presentaron contra estes pregos e que o propio TACGAL lles acaba de dar a razón ás persoas que reclamaban e lle di a vostedes que declaran nulas non unha, senón dúas cláusulas dos pregos que vostedes licitaron e aprobaron por ser nada máis e nada menos que contrarias á lei. Poderíamos falar de se podemos estar a favor ou en contra do que se propoñía, pero a realidade é que vostedes lle pedían ás empresas licitadoras cousas que son contrarias á lei e que están en contra, incluso unha delas, dos intereses dos propios traballadores e traballadoras que terían que levar a cabo este servizo. Entón, bueno, a partir de agora, vostedes non teñen contrato para este Servizo de Seguridade e Vixianza dos centros da Deputación de Pontevedra, o que nos vai a levar a que as facturas que veñan agora van ter que ser pagadas a través dun procedimento extrajudicial, porque non foron capaces nin de prever con tempo e forma a licitación deste contrato e moito menos de facelo conforme e arreglo a lei, cosa que me parece todavía máis grave. E que non o digo eu, dio o TACGAL, que foi o que fixo esta sentenza e que agora lles obliga a vostedes, lles tumba a vostedes estes pregos e lles obliga a volver a reiniciar o prazo de licitación tendo en conta que teñen vostedes que licitar uns pregos e facer uns pregos que se acomode á lei, pero non é unha cousa, creo que do outro mundo, é que é unha cousa bastante lóxica. En fin, como digo, outra chapuza máis deste goberno da Deputación de Pontevedra que nos vai a levar, que lles vai a levar a ter que facer un montón de recoñecementos extrajudiciais que non solamente son deste servicio, senón que, como se ven nos ordes do día das xuntas de goberno, é algo bastante habitual no seu proceder administrativo. Así que nada, nos vamos a abster, porque obviamente teñen vostedes que facer o que lles obliga a lei, pero vamos, que outra chapuza máis. Ten a palabra o voceiro don Jorge Cubela. Sí, presidente. Non interveño máis que para preguntar por esa referencia a unha chapuza máis, se é que se está a referir a todos os contenciosos administrativos que perdeu o goberno de Carmela Silva no pasado mandato interpostos por municipios, por gobernos municipais, por corporacións municipais e demais. Aquí hai un expediente informado favorablemente polos servizos xurídicos e de contratación da Casa, un procedimento que teño que dicir absolutamente garantista para as partes, houve un recurso e tribunais superiores, pois, dictaminaron e nós temos que cumprir. Algo que pasa en todas as administracións. Estamos nun Estado de Dereito e, polo tanto, nós vamos a respetar este acordo e volver a iniciar o expediente e nada máis. Non hai ningún tipo de falcatruada nin almacenaxe de ningunha cuestión que faga caracterizar a intervención da voceira socialista no sentido que o fixo. Chapuzas as súas, as que nos deixaron, as que fixeron en contra dos concellos. Isto non é unha chapuza. Isto é un recurso, como hai en moitos concursos públicos, que as empresas tamén teñen dereito a formular recursos e, polo tanto, nos correspondentes trámites e, sobre todo, fase procedimental, se resolve. E non temos nada máis que dicir. Chapuzas as súas.
Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra de novo Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Mire, señor Cubela, eu, de verdad, que parece que vostede non está nos plenos da Deputación de Pontevedra. Falo de chapuzas porque xa trouxeron vostedes unha modificación das bases do plan extraordinario desfrazada de erro material. O pleno seguinte, outra chapuza máis, trouxeron outra modificación das bases, esta vez do plan máis provincia, volta outra vez a disfrazar dun erro material, e chapuza terceira que traen vostedes a este pleno, que lle bota abaixo o tagal unhas bases que vostedes aprobaron, que fixeron vostedes como goberno, e que lle di que son contrarias á lei. Chapuza! Non se enfade, non pasa nada. Si para eso están os plenos, non? Para botar atrás o que vostedes fan mal. Bueno, pois nada, outra vez traemos aquí un punto na orde do día no que teñen vostedes que rectificar unhas bases, neste caso uns pregos que fixeron vostedes como goberno. Non pasa nada. O sea, non sei por que fala de chapuzas as nosas cando nos non trouxemos unha modificación dos pregos reguladores do procedimento aberto para a adxudicación do servizo de vigilancia da Deputación de Pontevedra. Nos o que lle deixamos foi un prego e foi un contrato perfectamente feito e que funcionou tan ben que fíxense se estaba ben feito que vostedes mesmos prorrogaron. Esa é a diferencia. Ten último turno de palabra don Jorge Cubela. Sí, mire, señor Iglesias, con todos os respetos. Vostede que pertence a un goberno municipal en Vigo que lle puxeron a cara colorada nunha sentencia do contencioso administrativo número 2 de Vigo por un contrato como o de Guns N' Roses, que veña aquí a dicir isto porque non escarbaron máis, pero que a cara colorada que lles puxeron, eso sí que foi, en fin, de pedir disculpas cando menos. Amañar un concurso, facer unha pantomima para adxudicar un concerto que xa estaba máis que contratado, apalabrado e descrito, eso sí que é unha das cousas máis graves que dende o procedimento administrativo vin nos meus 14 anos de experiencia política. Teñolle que dicir, non sei a quen se refería na súa intervención, se aos políticos do goberno ou aos funcionarios desta casa, que coa mellor boa fe, os mellores plantexamentos, fan un expediente que nós solamente temos que dar trámite. Non nos metemos na redacción dos pliegos dende o goberno da Diputación. Quero pensar que o anterior goberno da Diputación tampouco o facía, porque parece que o fai con coñecemento de causa. E fíxese vostede, efectivamente, que o diga hoxe, neste pleno, a 28 de marzo de 2025, que traemos a execución dunha sentencia do xulgado contencioso administrativo número 2 de Pontevedra para darlle aos veciños de Porriño que vostedes lles denegaron, demostrándose en varias sentencias que os concellos que interpuxeron os contenciosos administrativos tiñan razón, por favor, pasen de puntillas por este punto, vamos ao seguinte, e aquí non sacamos isto na acta que viremos a traer ao próximo pleno, por favor. Tiña que caerse esa cara de vergonza con todas as referencias que acaban de facer. Máis nada, presidente. Moitas grazas. Pues, a verdade, a priori son destos asuntos que non se entra en debate, pero sorprendentemente houve unha pequena exposición de motivos. E a verdade é que eu estou esperando ansiosamente a ver cal vai ser a argumentación do Grupo Socialista no punto número 8, en base ao que escoitei agora. A verdade é que ansioso, vou estar esperando. E si, vostedes nos deixaron, é que, por exemplo, do que nos deixaron, témolo hoxe aquí cos veciños de Belusa, un proxecto do ano 2018, pero nada houve, hasta que chegamos nós. Vamos a proceder á votación do punto número 3 da orde do día, que é a modificación dos pregos reguladores do procedimento aberto, seguido para a adxudicación do Servizo de Seguridade e a Vixilancia nos centros de Diputación e reinicio do prazo de licitación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por unha maioría de 18 votos. Pasamos ao seguinte punto de orde do día,
que é a aprobación inicial da modificación do cadro de persoal do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento anexo ao Orzamento 2025. Ten a palabra don Jorge Cubela, do Grupo do Partido Popular. O Pleno do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento en sesión de data 29 de outubro de 2024 acordou aprobar conxuntamente co orzamento do Consorcio o cadro de persoal e de retribucións por exercicio 25, que contempla a creación de 17 postos de persoal laboral fixo de bombeiro condutor. No proxecto de relacións de postos de traballo, que contempla a dotación de 67 bombeiros condutores, considérase necesario converter dúas destas prazas de bombeiros en xefaturas de parque. O Pleno do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento, en sesión de data 26 de febreiro de 2025, acorda aprobar a modificación do cadro de persoal laboral fixo do exercicio 25, coa transformación de 2 postos de bombeiro condutor dos creados en 2 postos de xefes de parque. Polo tanto, traemos ao Pleno a adopción deste acordo para aprobar inicialmente a modificación do cadro de persoal laboral fixo de exercicio 2025 e expoñer o devandito expediente a información pública durante o prazo de 15 días hábiles. Mais nada. Moi ben. Moitas grazas. Alguna intervención, non? Vamos a proceder á votación deste cuarto punto do día, que é a aprobación inicial da modificación do cadro de persoal do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento anexo ao Orzamento 2025. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por unha maioría de 14, 19, 22 votos. Pasamos ao seguinte punto do día, que é a aprobación inicial da modificación de relación de postos de traballo de persoal directivo para crear o posto de director de turismo. Ten a palabra don Jorge Cubela. O deputado delegado de persoal propón que se proceda á creación dun posto de traballo de director-directora de turismo na RPT de persoal directivo con cargo de alto cargo, clasificado no subgrupo A1. A creación deste posto fundamentase na potestade de autoorganización da propia Deputación Provincial. Elévase a cabo co propósito de impulsar a promoción dos recursos e da infraestructura turística do destino Rías Baixas. Este novo posto non sustituirá as funcións da xefatura do servicio, senón que as potenciará mediante a implementación dunha dirección estratégica, coherente e eficaz, en concordancia cos obxectivos de outras áreas de xestión de competencias da Diputación de Pontevedra, delimitando de forma detallada as funcións que corresponden a cada posto. A urxencia ven motivada pola necesidade de dispor dun perfil especializado para levar a cabo cantas accións sexan precisas para definir, desenvolver, coordinar e executar a política provincial na área de turismo. O custo laboral que deriva desta modificación detállase no propio cadro do expediente. Vistos os informes que obran no mesmo, propónse crear no cadro de persoal directivo con rango de alto cargo da Diputación Provincial o posto de traballo de director-directora de turismo, clasificado no subgrupo A1 cunha retribución anual total de 68.000 euros. Moi ben, moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra dona Ana Laura, do Grupo Provincial Socialista. Moitas grazas, presidente. Sinceramente, lles vamos a decir que cando limos este punto da orde do día xa nas comisións informativas, teño que recoñecer que este Grupo Provincial quedouse, vamos a decir, sorprendidas e sorprendidos de que vostedes traían a aprobación esta plaza de director ou directora de turismo cando, e lles falo con moita coñecemento de causa, porque eu fui diputada de turismo, tuve a sorte de ser diputada de turismo durante 4 anos e lles podo asegurar que o Servizo de Turismo conta cunha equipa de traballadoras cusa trayectoria avala o seu bo facer. Realmente foi un servizo que o único que lle truxo a esta Deputación foron grandes éxitos avalados por incluso grandes recoñecementos internacionais, grandes premios internacionais, e lles podo asegurar que a equipa de funcionarias coa que conta o Servizo de Turismo
teñen unha máis que dilatada experiencia, capacidade, solvencia e bo facer no desempeño da súa labor, o que lles podo asegurar que fai totalmente innecesaria a creación desta praza directiva. Algo que realmente entendo que vostedes saben e que o presidente sabe, aparte de primeira man, que o que estou dicindo é certo, xa que dúas funcionarias do Servizo de Turismo foron fichadas polo presidente para pasar a formar parte do seu gabinete de presidencia, é dicir, grandes funcionarias cunha grande capacidade de solvencia, como decía, para poder desempeñar o labor que se ven facendo ata o de agora. O mellor, o que deberían facer vostedes é cubrir as prazas estructurais do Servizo de Turismo que están vacantes e que facilitaría o desempeño da labor do Servizo de Turismo. Non crear unha praza de director ou directora nova que vai estar dotada con máis de 80.000 euros, senón dotar, como decía, cubrir as plazas que están vacantes no servizo. Entón, claro, a min a dúbida que me asalta con este panorama que están vostedes plantexando é que non sei se a deputada de Turismo, a señora Castro, non sei se non confía ou non vou facer ou nas súas propias funcionarias para ter a necesidade de crear unha praza por encima da xefatura de turismo de director ou directora, ou é que o presidente non confía no traballo ou na dirección que pode levar a cabo a propia deputada de Turismo para ter esta necesidade de crear este director ou directora de turismo. De todas formas, vostedes aprobarán esta praza coa súa maioría absoluta e estaremos expectantes para saber quen vai ser o agraciado ou agraciada que sacará esta praza de director ou directora de turismo, sobre todo despois de ver que vostedes votaron o director co que contaba o Servizo de Infraestructuras, un funcionario cunha alta cualificación técnica, contrastada, independente, que aparte, como ben saben, viu da Axencia Galega de Infraestructuras, que depende da Xunta de Galicia, e o cambiaron, como decía, por o fillo dun exalcalde, exsenador do Partido Popular, que o que agora mesmo ocupa este posto. Entón, bueno, nós vamos a votar en contra desta aprobación do posto de director ou directora de turismo, porque, como veño de argumentar, nos parece totalmente innecesario, xa que o Servizo de Turismo conta cunhas grandes funcionarias que fan un traballo e unha labor impecable, que son perfectamente capaces e solventes de levar ese traballo a bo porto, e yo digo con coñecemento de causa, xa que, como lles dixen, eu fun diputada de Turismo durante 4 anos, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra... Ten a palabra don Jorge Cubela. Sorprendidos estamos nós, señora Iglesias, coas súas intervencións neste pleno. Vostede que foi diputada de Cultura e seguro que intentou facer un formidable traballo e seguro que fixo. De Cultura, non, de Turismo. De Turismo, perdón. Dixen Cultura? Bueno, como son a diputada de Cultura é por defecto personal. Pero sin vir aquí a crear ninguna polémica. Vostedes crearon, creo que ata 6 direccións no seu goberno. Agora gobernamos nós, porque cremos que hai que apostar todavía máis polo turismo, porque estamos acudindo a Bauhaus, a feiras internacionais, poñendo a marca Rías Baixas en todo o mundo, como vimos de facer en Xapón. Creemos que é fundamental e prioritario, que igual que entendimos que o museo, que infraestructuras ou que o príncipe Felipe tiñan que ter unha persoa, director ou directora, tamén turismo ten que telo. E que non se justifica que outras áreas os teñan e turismo non. Que unha das bandeiras e do eixe de traballo de calquer goberno nesta casa. Polo tanto, non hai ningún tipo de mala fe nesta creación. Non hai ningún tipo de dúbida sobre a profesionalidade de ninguén nesta casa e, sobre todo, e cando menos, no servicio de turismo. E, hombre, eu non quero emporcallar o debate,
Se ve que, como antes, tamén con coñecemento de causa, debe saber ou pensar como se nombraban aos directores antes. Non sei eu se Lois Pérez Castrillo tiña menos, non vou dicir máis, tiña menos dereito a concursar unha plaza exalcalde de Vigo do Benegá, ímonos a entender, porque aquí hai xente moi nova que ao mellor non sabe quen é Lois Pérez Castrillo. Pero hai moitos novos que nos acordamos de quen é Lois Pérez Castrillo, con todos os meus respetos, que concursou a unha praza. Hombre, aquí hubo un director do museo que o coñezo e que o respeto, que en canto tuvo aquí un cese e se nos acusou de ser trapalleiros, puerta abierta en el Concello de Vigo. Se murió el debate. Carai, en 24 horas. É que vostedes teñen un Deus para vostedes e outro para os demais, como dicía meu avó. Eses teñen un Deus para eles e outro para os demais. Entón, miren, coñecemos moito o socialismo vigués e o socialismo na provincia de Pontevedra. Dígalle a quen vostede considere que se pode presentar a un concurso que vai a ver con as bases. Co mesmo respeto que se presentou o noso director de infraestructuras, por certo, que está facendo un magnífico traballo. Polo tanto, dentro da nosa capacidade de autoorganización, con toda a legitimidade, porque queremos apostar todavía máis por a área de turismo, traemos isto aquí. Mire, puedo dicir tantas cousas? Puedo dicir tantas cousas aquí a este punto? En contra tamén disto, se vostede quixera ser, pois, estratega, que non dixo ningunha. Entón, polo tanto, mire, creo que se equivocou. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Eu creo que sería mellor que tuéramos un pouquiño de prudencia e coñecemento de causa a hora de falar de certos asuntos. Non sei a que ven que unha plaza que se saque de laboral transitorio por programa ou que sexa que unha persoa se presenta ou non, como é o caso de Lois Pérez Castrillo. Non sei a que ven cítalo, de verdad. Francamente, non sei a que ven, porque, vamos, parece que entonces aquí un que tuvo un cargo público, e todos estamos en estes momentos aquí representados, pois, despois diso, non se pode presentar a ningún concurso, parece ser, non? Que habrá que deducir. Me parece un disparate que se quentou un pouquinho a boca, señor Cubela. Ou, citaron o director do museo. O director do museo foi un concurso público aberto, non dirixido, para nada, aquí e demais. É que hubo un tribunal no que non estaba ningún de nós, non estábamos, ningún de nós, ningún concelleiro ou ningún diputado ou diputada, é que os funcionarios daqui seleccionaron o que millor e tal. Por certo, que agora, explíqueme agora a que está exercendo de directora do museo exactamente como foi seleccionada. Exactamente. Claro, o sea, é que eu creo que se quenta a boca e métense en cada patacal que non ten ningún sentido. Francamente, non ten ningún sentido. Eu, con respecto ao fondo, prefería non intervir, que non iba a intervir, pero fixéronse cousas moi gordas. Porque eu o que preguntaría é se o pensaron ben. Xa posto, preguntaríalle se o pensaron ben. E digo o seguinte, sabe por qué? Porque xa houve experiencia de ter un director de turismo. Xa houve. E o resultado foi bastante negativo. Tanto nomearon ustedes cando gobernaban no seu momento como cesaron ustedes despois, porque o resultado foi bastante negativo. Nada máis, digo simplemente, iso está aí na historia e non tuvemos nós ninguna intervención. Nomearon ustedes e despois cesaron ustedes porque o resultado non foi precisamente positivo. Digo, se pensaron ben e se saben o que está metendo. Nós vámonos a abster, en fin. É unha cuestión de autoorganización que o goberno, se cree que vai a cumplir mellor as funcións así, pois será é unha cuestión, porque o que non se pode estar é a un goberno que sexa, neste caso usted, dicindo, non, faga isto, non, pero non faga así, non, pero non faga. Non, mire, se ustedes entenden que é mellor facelo así, fagan ustedes. Nós temos moitas dúbidas pola experiencia, non é por a teoría, pola experiencia, pero bueno, é cousa súa, polo tanto, nós abstémonos.
Moi ben, moitas grazas. Ten turno de palabra dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. A verdade que moi desafortunada a intervención do voceiro do Partido Popular. En principio, en primeiro lugar, porque o anterior director do Museo de Pontevedra, que xa lle explicou o señor Mosquera como foi a súa designación polo anterior goberno, debería de vostede saber, xa que está espallando, non vou a empregar a palabra do que vostede está espallando, pero que, bueno, que le va facendo todo o pleno, está no Concello de Vigo a través dunha comisión de servicio, non dun posto directivo, nin contratado de ningunha outra forma, senón nunha comisión de servicio a través dun concurso de mérito, señor Cubela. Eu non estou aquí falando, bueno, tamén lle poderíamos falar de a outra persoa que nombrou vostede, o señor Lois Pérez Castrillo, que lle recordo que vostede montou en cólera absoluta, sí, recórdeo ben vostede, cando entrou a traballar nesta institución o señor Lois Pérez Castrillo. Mira, se vostedes queren reforzar o servizo de turismo, o que teñen que facer, xa yo dixen, é cubrir as prazas estruturais do servizo que están vacantes. Iso é reforzar o servizo de turismo. Hai prazas vacantes no servizo que, se o cubren, pois axudan ao bo facer das funcionarias e dos funcionarios, maioritariamente funcionarias, que forman parte deste servizo. Miren, crear unha praza de director ou directora cando comezan a gobernar é unha cousa, facelo a metade de mandato é unha desacreditación absoluta. Non sabemos a quen, pero é claramente unha desacreditación, xa que se dan conta de que a cousa non funciona. O que non sabemos é o que non funciona. Non sabemos cal é o motivo polo cales vostedes entenden que ese servicio non funciona e entonces ven vostedes necesaria a creación desta praza. Eu repito, realmente, nós non vemos necesaria a creación desta praza estrutural, non estamos falando de cal vai ser o proceso polo cal se vai a cubrir esta plaza, estamos falando da creación da plaza, que é o que se ven aquí a debatir, e é no que nos estamos debatindo, a creación desta plaza. Despois veremos cales van a ser as bases que vostede saque para a cubrición desta plaza, xa se debatirá. Estamos debatindo a creación desta praza, que nós entendemos que non é para nada necesaria. Moi ben, moitas grazas. Pecha o turno de intervencións, don Jorge Cubela. Non porque non opine o que vostede tratou de adxudicarme, pero é que vostedes nombraron ou fixeron un concurso polo que foi gañador, e non o estou criticando. O señor Lois Pérez Castrillo, en febreiro do ano 18, eu fun diputado no mes de xullo do ano 19, que non quere dicir que me ausente e omita que opino o mismo que defendeu o Grupo Popular no primeiro mandato da era PSOE-BNG. Miren, claro que é normal que apostemos por crear a praza dun directora de turismo, e que esta diputación ven de ganar sendos festivais de turismo en África e en Xapón, de ganar, non de facer podium, de ganar en Sudáfrica e en Xapón. Temos que coordinar ao sector, temos que estar máis cerca do sector, temos que traballar todavía máis, e creemos importante e necesario, como vostedes entenderon que foi importante e necesario ter un director do museo fora quen fora, ter un director de infraestructuras fora quen fora, unha directora de cultura fora quen fora, ou un director de Príncipe Felipe fora quen fora, ou crear unha praza de director de tramitación de fondos europeos. Estivo no seu dereito e na súa legitimidade como goberno facelo. Nós o que non entendemos é como non se fixo en turismo. E oiga, mire, levamos 20 meses dun primeiro mandate, que oxalá sexa o primeiro de moitos. Pero, señora Ana Laura Iglesias, nós ímos apostar e estamos apostando polo turismo, con moitas accións, con moitas campañas, con moitas medidas, e unha delas é esta, contar cun perfil técnico que tamén dé apoio ao servicio de turismo. E non teña ningunha dúbida, porque está aprobado ademais nas mesas de negociación, que imos a cubrir todas as prazas vacantes no cadro de persoal de turismo. Máis nada, presidente.
Moitas grazas. Vamos a proceder á votación deste quinto punto de orde do día, que é a aprobación inicial da modificación da relación de postos de traballo de personal directivo para crear o posto de director de turismo. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por unha maioría de 14 votos. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a aprobación do proxecto técnico reformulado da actuación Mellora e remodelación do Parque da Ramallosa, presentada polo Concello de Nigrán ao abeiro do programa PON 2030. Non sei se hai algún tipo de intervención. Procedemos á votación deste sexto punto de orde do día. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Sétimo punto da orde do día, aprobación do proxecto técnico modificado da actuación execución Paseo da Corredoira e Augusto González Besada, fase 1, Augusto González Besada e Corredoira Sur, presentada polo Concello de Tui ao abeiro do programa PON 2030. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 8, execución de sentenzas número 237/22, de data do 24/10/22, do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra, consecuencia das alegacións presentadas polo Concello de Porriño contra o acordo plenario do 17/12/2021 referente á exclusión da súa solicitude de subvención ao abeiro do programa REA PON e concesión da subvención. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, don Jorge Cubela. Ben, ao terse denegada polo acordo do Pleno da Diputación a concesión de subvención ao Concello do Porriño por importe de 645.000 euros, o abeiro do programa RAPCON, por considerarse que o proxecto técnico humanización da prolongación da rúa Antonio Palacios non acababa o 50% da puntuación total de conformidade co indicado nas bases da convocatoria para ser considerado subvencionable, e de acordo cos antecedentes e os fundamentos de dereito sinalados, propoñemos o seguinte acordo: executar as sentenzas número 237/2022, de data 24 de outubro de 2022, do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra, e número 59/2023, de data 10 de marzo de 2023, da sección terceira da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para estimar as alegacións presentadas no seu día polo Concello do Porriño, como consecuencia do recurso interposto contra o acordo do Pleno da Diputación Provincial de data 17 de decembro de 2021, ao considerarse que foron presentadas en tempo e que a súa solicitude de subvención acada o 50% da puntuación total exixible por bases, en concreto un 52,37%. Dispoñemos a incoación do expediente de modificación orzamentaria para dotar con crédito suficiente a aplicación do RAPCON para este proxecto do Concello de Porriño para conceder a subvención. Polo tanto, conceder unha subvención ao Concello do Porriño por importe de 645.024 euros, que en dado condicionada a mesma a eficacia do correspondente acordo de modificación orzamentaria. E non vou entrar en máis valoracións. Moi ben, moitas grazas. Non sei se hai algunha intervención máis. Hombre. Bueno, é normal. Que? Non falo, non estou a falar neste caso polo Bloque Nacionalista. Eu, como no punto número 3, como algunha opción que ten aquí representación neste pleno, os vin tan eufóricos, falando de chapuzas, eu pensei que agora neste punto número 8 pois que iban ter moito que decir. Vale, pois pasamos entón á votación. Votos a favor deste punto número 8, que é a execución de sentenzas número 237/22, do data do 24 de outubro do ano 22, do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra, consecuencia das alegacións presentadas polo Concello do Porriño contra o acordo plenario referente á exclusión da súa solicitude de subvención ao abeiro do programa REA PON e concesión da subvención. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por unha maioría de 18 votos.
Pasamos ao seguinte punto da orde do día, número 9, que é a aprobación definitiva do proxecto constructivo de ensanche da mellora da seguridade viaria na EP 2702 a Moe dos Valos dende o PK 6.550 ata o PK 7.980 no Concello de Pazos de Borbén e do expediente de expropiación. Non sei se hai algunha intervención. Si, ten a palabra o de... Aquí poderá haber máis ou menos axilidade co dedo. Ten a palabra ali o voceiro do... Ten a palabra don Jorge Cubela. Moi ben. Bueno, oye, eu quería, en nome do Grupo Popular, agradecer ao Grupo do BNG o voto a favor no anterior punto. Di moito de vostedes e queremos yo agradecer e felicitalos por actuar en consecuencia e con esos principios tan claros despois de gobernar esta casa. Bueno, pois neste punto propomos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Aprobar definitivamente o proxecto construtivo de ensanche e mellora da seguridade viaria na EP 2702 a Moedo e os Valos dende o punto kilométrico 6.550 ata o punto kilométrico 7.980 no Concello de Pazos de Borbén, cun importe de 960.465 euros e 40.149 euros en concepto de expropiacións. Desestimamos no expediente a alegación presentada pola Comunidade de Montes Veciñais de Xaxamonde en Redondela, xa que a actuación proxectada non afecta o depósito e a captación das parcelas coas referencias catastrais plantexadas. E terceiro, desestímase a alegación presentada por un veciño xa que aqueles servizos existentes de titularidade particular que non foran reflexados no proxecto construtivo e que poidan verse afectados pola execución das obras serán tidos sempre en conta para o seu mantemento ou reposición se fora o caso. E, por último, aprobar definitivamente o expediente de expropiación, declaración de utilidade pública e urxente ocupación dos bens e dereitos conforme á relación que se detalla no anexo 1, entendéndose as dilixencias co Ministerio Fiscal en representación das persoas titulares das parcelas que non recolleron as notificacións individuais e que non compareceron no procedemento. Mais nada. Moitas grazas. Era evidente que quería intervir, señor Agís. Ten vostede a palabra. O fago en alusión ao que o presidente fixo no punto anterior, bueno, con respecto ao tema de Beluso, o sea que disculpe, señor Cubela, por forzar a súa intervención. En calquer caso, este punto exemplifica moi ben a xestión que se fixo en infraestructuras e que se fai actualmente en infraestructuras. Se exemplifica moi ben pois como xestionan e o que van facendo. Por lo tanto, dai que é completamente falso esa alusión que fixo o presidente con respecto ao proxecto de Beluso. Se debate o proxecto de Beluso porque estaba o proxecto feito. Se non houbera proxecto, non se debatía. E non se debatía simplemente porque a vostedes non se lle coñecen proxectos. O sea, non se lle coñecen actuacións nin proxectos deste novo mandato e desexarlle a Belén Cachafeiro, que é a actual deputada de Infraestructuras, máis sorte que anterior nesta nova etapa e que, bueno, pues que consigan, de unha vez por todas, desatascar algún proxecto máis salados que lle deixamos dende a corporación desde o mandato anterior. Gracias. Moi ben, non sei se hai algunha intervención máis. Non habendo, procedemos á votación deste punto número 9, que é a aprobación definitiva do proxecto construtivo de ensanche e mellora da seguridade viaria na EP 2702 a Moe dos Valos dende o PK 6.550 ata o PK 7.980, Concello de Pazos de Borbén e do expediente de expropiación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 10. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Goberno de España para a dragaxe do río Miño no seu percorrido polos concellos ribeireños da provincia de Pontevedra. Ten a palabra, por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, o deputado don Roberto Álvarez Carrero. Coa autorización do señor presidente. Como sabemos, o río Miño
é o máis importante de toda Galicia, por suposto tamén da provincia de Pontevedra. Conta cunha importancia fundamental e estratégica no eido social, económico, pesqueiro, turístico, ambiental, paisaxístico e natural para todo o noso territorio. Lamentablemente está a sufrir, como sabemos tamén, un grande deterioro e unha excesiva degradación das súas condicións nos últimos anos, sen que o Goberno de España, como responsable deste cauce de carácter internacional compartido con Portugal, teña adoptado medidas efectivas para a súa recuperación e posta en valor. Neste senso, compre sinalar que tras preto de 15 anos en actuacións no leito do río, a sedimentación de materiais, terras e áridos está a producir efectos nocivos no mesmo, especialmente na contorna da desembocatura, dificultando a circulación fluvial, entorpecendo o traballo dos pescadores e deteriorando todos os seus valores ambientais. Ante esta situación de depósito de sedimentos que prácticamente afoga a vida propia do río, encállese outro problema coa aparición de especies tóxicas e invasoras que impiden en gran medida o funcionamento natural deste cauce e o seu respectuoso aproveitamento por parte dos 8 concellos pontevedreses e ribereños, motivando tamén, como dicimos, por esa ausencia de dragado e renovación de augas. Os crecentes problemas do río Miño, polas anteditas circunstancias, supoñen un xuicio socioeconómico perxudicial para toda esta contorna, con especial incidencia nos sectores pesqueiro e turístico e tamén no ámbito da seguridade, posto que o Estado mesmo dificulta a operatividade dos equipos e recursos de rescate ante unha posible accidente ou o control pesqueiro por parte das autoridades marítimas, tanto da Armada Española como da María Portuguesa. Deste xeito, o estado do río está a ser motivo dunha preocupación cada vez maior en ascenso por parte de todos os sectores, colectivos, administracións, asociacións, etc. Incluso a Comandancia Naval do Miño, empezada no Concello de Tui, ten alertado de que a execución dunha dragaxe debe facerse de maneira prioritaria para a supervivencia do propio río e mellorar así as condicións xerais. Sen embargo, é mala importante incidencia do río na vida dos concellos pontevedeses dende a Guarda ata Crecente, seguen agardándose solucións necesarias por parte do Goberno de España como administración competente deste cauce. Incluso o subdelegado do Goberno ten manifestado en diversos medios que a erradicación das plantas invasoras, así como a dragaxe do río, debe ser algo prioritario que considera necesario leválo a cabo para a navegabilidade do propio río Miño. Como é habitual, o Goberno de España, cando se trata da provincia de Pontevedra, as palabras non veñen acompañadas de feitos e así os adiamentos, xustificacións, as excusas e incumprimentos son constantes. Por todo isto, o Grupo do Partido Popular, co apoio das 8 agrupacións locais pertencentes ao PP, tanto da Guarda, Rosal, Tomiño, Salvaterra, As Neves, Arbo e Crecente, queremos exixir ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, así como calquera outro departamento implicado do Goberno de España que axilice todos os procedementos administrativos necesarios normativos para a execución no prazo máis breve posible dunha dragaxe do río Miño co obxectivo de frear o seu deterioro ambiental, garantir a súa supervivencia como elemento fundamental da nosa provincia e rehabilitar así as súas condicións naturais e de medio ambiente. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra dona Beatriz Lomba Rodríguez do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Compartimos con vostedes a preocupación pola situación do río Miño. As súas augas, que sempre foron un recurso fundamental para Galiza e Portugal, padecen hoxe diversos problemas de contaminación, especies invasoras ou alteración do leito provocado por causas naturais, pero tamén polas intervencións humanas ao longo dos anos que comprometen a biodiversidade e a grande riqueza deste ecosistema. A proliferación de especies invasoras, o deterioro do seu leito, os problemas de sedimentación e a contaminación que padece o río requiren atención inmediata e coordinada entre o Goberno español, o de Portugal e a Xunta de Galiza. Se pretendemos algo máis que meterlle o dedo no ollo ao goberno de turno, pulemos porque as administracións dun e do outro lado do río se poñan de acordo. Presionemos para poñer en marcha unha colaboración transfronteiriza na que se definan estrategias conxuntas que, cando menos, empecen a poñerlle freo ao deterioro que padece o río. Ou acaso hai alguén aquí que pense que se pode abordar o problema en un tramo internacional, este problema con un mínimo de éxito dende unha marxen sen ter en conta a outra. Resúltanos tamén curioso que o PP nesta moción non mencione, cando menos, os efectos dos encoros. A xestión do encoro de Freiría, cos seus baleirados incontrolados o antollo de Naturgy, ten consecuencias gravísimas nos desove dos peixes ou nos procesos de sedimentación do río, como teñen denunciado reiteradas veces as asociacións de pescadores no río. E tampouco din nada vostedes do novo proxecto de encoro en Crecente que suporía unha nova ameaza para a saúde do Miño. E é que
calquera intervención nun sistema fluvial xenera unha serie de reaccións en cadea máis alá de acción puntual que deben ser tidas en conta. As accións humanas que xeran maiores alteracións morfolóxicas son os encoros, as canalizacións, as defensas, os dragados e as extraccións de áridos. Dragar un tramo que ten problemas de sedimentación é inútil se non se actúa sobre as causas remotas do sistema de sedimentación. O río seguirá seguindo a súa tendencia e encherá enseguida de sedimentos a zona dragada. Estas dúas afirmacións son conclusións dos informes de Estrategia Nacional de Restauración do Río elaborado polo Ministerio de Medio Ambiente e a Universidade Politécnica de Madrid. En resumo, que todas as intervencións e ocurrencias que se fagan no río van a ter consecuencias e plantexar como única solución a problemática que afecta ao miño o dragado parécenos osado e ata temerario. Lembremos que as medidas que se teñen tomado ata agora para tallar as dinámicas do río na desembocadura do Miño demostraron ser ineficaces e incluso algunhas ata contraproducentes. Se o que pretendemos abordar este problema con un mínimo de rigor científico e lle damos un mínimo de credibilidade a estas conclusións e tamén pois observamos a onde nos levaron as anteriores dragaxes, cales foron os efectos das extraccións de áridos que ao fin e ao cabo tamén son dragaxes, a prudencia recoméndanos ser un pouco escépticos sobre a única medida que vostedes propoñen como a solución a todos os males. É obvio que a vostedes nin lles preocupa a contaminación do río, nin a eliminación de especies invasoras ou que pretenden solucionar todos estes problemas cunha dragaxe. Unha dragaxe que, por certo, non queda nada claro, porque no título da moción enténdese que é unha dragaxe dende Crecente ata Guarda, non sabemos se é unha dragaxe soamente na desembocadura, un dragado transversal, longitudinal, soamente para o canal do Ferri. En fin, preocúpanos o estado do Miño. Compartimos a necesidade dunha actuación urxente, pero con base científica, e que non redunde nos erros que xa temos cometido no pasado. Por iso, presentamos aquí a seguinte emenda de sustitución que entendemos recolle mellor a demanda dunha solución á problemática global do río e que chama unha intervención integral para tratar de atallar os múltiples problemas que este padece. E quedaría no punto 1, solicitar ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico a elaboración dun proxecto integral de rexeneración do río Miño que contemple a erradicación de especies invasoras, o efecto dos encoros nas dinámicas fluviais, así como os vertidos contaminantes que soporta o río Miño e os seus afluentes, coa finalidade de abordar as medidas correctoras que procedan dende unha perspectiva de respeto á importante riqueza natural que posúe este ecosistema. E no punto 2, solicitar do Goberno do Estado o compromiso de abordar conxuntamente co Goberno portugués unha estrategia en común para acometer a problemática do río Miño. Moi ben, moitas grazas. Non sei se por parte do Grupo Socialista... Sí, ten a palabra don Carlos Gómez Prado. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todas. Bueno, en primeiro lugar, quería agradecer o recoñecemento que se lle fixo hoxe aquí por parte do señor Carrera o subdelegado do Goberno, o señor Losada, que no último ano ten visitado en varias ocasións os concellos da beira do río Miño. Ademais, tamén de participar, como todos saben, na xuntanza co comandante naval e cos alcaldes e alcaldesas de toda a beira do tramo internacional do río. Recoñecerlle tamén ao señor Losada a saída pública que tivo na defensa tanto a nivel profesional como persoal do comandante naval do Miño, o señor Andrés Díaz Ripoll, que foi obxecto, ao noso entender, dun injusto, ademais de injustificable ataque por parte do presidente da Asociación dos Pescadores do Río Miño, que mencionaban tamén vostedes no texto desta moción. Queremos aproveitar tamén dende o Grupo Provincial Socialista a ocasión para sumarnos a este recoñecemento, o traballo, compromiso e implicación do señor Ripoll e agardamos, por que non, que é de xusticia que tamén coincida o Partido Popular. Pero asistimos, neste caso unha vez máis, a unha moción completa na que se solicita a dragaxe do río Miño ao Goberno do Estado e nada se lle solicita á Xunta de Galicia. Dos temas que precisamente se trataron naquela xuntanza co subdelegado do Goberno,
cos alcaldes tamén e alcaldesas de todas as cores políticas da Beira do Miño. Disculpen, sí que fan referencia neste caso a solicitude dun programa POTEC xunto con Portugal para solucionar a problemática das plantas invasoras. Sí que o mencionan nesta moción, pero que si non din que esta proposta fixo o subdelegado do Goberno e, por certo, non sabemos se xa está asinada ou solicitada polas partes implicadas. Outra das cousas que se falaron naquela xuntanza foron tamén as relacionadas ca depuración das aguas residuais dos concellos españois da Beira do Miño, algúns deles tan dispersos como o Concello de Arbo, onde está realmente a moción do Partido Popular, donde se anuncia a bombo e platillo que a Xunta de Galicia vai solucionar este problema nos nosos concellos? Pois por ningunha parte. Permítame aquí pararme un momento para trasladarlle todo o noso apoio ao alcalde de Arbo e a todos os veciños e veciñas deste municipio que plantexaron a dificultade de manter todas as minidepuradoras, algunhas delas completamente disfuncionais, como as que incluso intentou implantar a Diputación de Pontevedra dun tal señor Louzán, se se acordan, ese mismo que quere deixar a Baleidos e a Vigo sin mundial, con aquel fallido proxecto europeo. Polo tanto, tamén é curiosa a alusión no texto desta moción ao CEDES, Centro de Estudios e Experimentación para as Obras Públicas, un organismo de acreditado prestixio, como lo veo a quedar manifesto co último informe que fixo sobre a dragaxe da ría de Pontevedra, validando os 3 puntos de vertidos propostos pola Xunta. Para cando, por certo, esta dragaxe, señor Domínguez? Espero que traia vostede unha moción para que Pontevedra se leve a cabo despois de tantos anos esta dragaxe, non? Seguirá, como sempre, a Xunta de Galicia outros 15 anos trasladando ese diñeiro desas partidas especiais que será a Xunta de Galicia. Imos de volta á moción. Resulta tamén moi curioso que se atrevan a falar do arranxo do ferri de Santa Casia na Guarda, unha cacicada, por suposto, mayúscula, pois compre recordar que este pleno aprobou mocións durante os pasados mandatos para exixir a reparación inmediata dese pantalán que, claro, gobernaba un alcalde do Partido Socialista naquel momento, o señor Lomba. Polo tanto, non se podía facer, e nada máis entrar o señor Carrera, pola vía da emerxencia, levase a cabo, por parte da Xunta de Galicia, un proxecto de medio millón de euros, ou casi medio millón de euros. Pero, tamén, neste caso, volven a mentir dicindo que o Goberno do Estado non invirte nesta provincia de Pontevedra, cousa que non é certo. Pero claro, vostedes, como lle chaman as mentiras? Libertade de expresión, creo que utilizan, non? Para o segundo turno de intervención pode continuar. Moitas grazas. Ten a palabra de novo o deputado Roberto Carrero. Presidente, o dragado do Río Miño, como sabemos, nese tramo internacional que marca a fronteira entre España e Portugal, sempre foi un tema discutido e de cooperación entre ambos os países, especialmente debido a esos efectos medioambientais e económicos que implica. Pero sí que quisiera poñer de manifesto, en primeiro lugar, que hai unha serie de ferramentas que xa están directamente emprazadas con este tipo de intervención. En primeiro lugar, en relación ao que se manifestou desa proposta de emenda de sustitución do Bloque Nacionalista Galego. Creo que en Vigo hoxe é festivo. Creo que é festivo en Vigo hoxe, non? Sí, é festivo. Entón, penso que tanto a portavoz do MNG como o portavoz tamén do grupo socialista están a disparar cunha escopeta de feria, porque fallan exactamente, absolutamente en todo o que din. En primeiro lugar, é unha estrategia nacional de restauración dos ríos aprobada polo Ministerio de Transición Ecolóxica desde o ano 22 ao ano 2030, na que expresamente en todos os proxectos que aquí figuran só hai 2 para o propio Río Miño, e que nada teñen que ver
con todo este tramo internacional. Por outra parte, tamén temos que ter en conta que todas este tipo de directrices para poder efectuar un dragado tamén deben axustarse en calqueira caso a todas e cada unha das normativas de aplicación. Esas normativas de aplicación están aí absolutamente xustificadas. A Estrategia Común de Desenrolo Transfronterizo de España e Portugal firmada no ano 21 e con vixencia hasta o ano 2030. A propia CEPRIN tamén fala das melloras que debemos fazer neses entornos biolóxicos e consideran a través dun estudio que, por certo, fixo a Agrupación Europea de Cooperación Transfronteriza Río Miño, que o dragado pode favorecer, neste caso, todas e cada unha das circunstancias aquí expostas. Non só a maiores, todos e cada un das, como dicía, das normativas de aplicación baséanse fundamentalmente neste estudio ou neste impacto que consideramos que debe ser absolutamente relevante para poder leválo a cabo. Como dicimos, o dragado do Río Miño no se tramo internacional é unha cuestión complexa, pero en Embargantes o único que estamos pedindo é que ese compromiso expreso por parte do Goberno de España así se faga. Solo como anécdota, creo que é moi significativa, este deputado que agora está falando tivo 4 reunións con Costas do Estado. 2 de 11 do 23, 16 do 4 do 24, 25 do 12 do 24 e 19 do 2 do 25. Ainda estamos esperando ese estudio do CEDES cando xa nos podemos aportar un que significativamente podía haberse utilizado. O que queremos é que ese estudio se faga dunha vez, porque ademais ten carácter preceptivo en calquera actuación medioambiental que poda realizarse ou efectuarse no Río Miño. Moi ben, moitas grazas. Non sei se hai... Sí, ten a palabra de novo no último turno de intervención de 3 minutos, dona Beatriz Lomba, do Bloque Nacionalista. Bueno, unha mágoa que non teñan en conta pois un posicionamento máis global e que creo que podería ser máis favorecedor para o Río Miño. Na súa moción falan dunha dragaxe respetuosa cos valores medioambientais do Miño. Bueno, parecenos unha incoherencia porque as dragaxes ben sexan para a extracción de áridos ou para mantenimento das canles de navegación, pois fan os ecosistemas moitísimo máis vulnerables ás invasións biolóxicas. Total, esa sensibilidade coas especies invasoras, pois parece que non o teñen. E sí que é certo que a desembotadura do Miño pois sufre un desequilibrio entre os procesos de erosión e sedimentación, pero esta causa está ben definida e todos a coñecemos e ademais existe unanimidade na comunidade científica e a influencia do encoro de Frieira. Entón, habería a lo mellor que, en vez de buscar situacións ou actuacións que son, bueno, pois moi a corto prazo e ademais teñen un custo económico e ambiental moi importante, buscar actuar pois sobre o que é a causa e o orixen destes problemas do Miño. E ademais vostede fala da importancia de que non funcione o servizo do ferry. Bueno, o ferry leva parado dende 2021 e o problema do ferry non é a dragaxe, senón que o problema do ferry é o calado, que tiña o calado, e a localización da canle de navegación a maiores de que o Pantalán deixou unha xunta abandonada. Bueno, tamén fala vostede dos informes, non? De que ese dragado, este suposto dragado máxico que soluciona todos os problemas do Miño, cousa que non creemos, pois porque non o avala a comunidade científica, bueno, iría con informes. Esperemos que non sexan como os informes medioambientais que vostedes acabaron sacando da manga para pretender implantar Altri. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Carlos Gómez Prado. Moitas gracias, presidente. Falando de escopeta de ferias, señor Carrera, insisto, volvelle a falar das mentiras
que nos acostuman a traer na exposición de motivos das súas mocións, que todo culpa do malvado señor Pedro Sánchez e demais. Mire, para a provincia de Pontevedra viñeron 600 millóns de euros en PERTES, proxectos estratégicos de recuperación, para un PERTE naval de 4,2 millóns, un PERTE agroalimentaria de 3,7, un de economía circular de 6,9, e logo, etcétera, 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 que podíamos estar aquí falando ata mañón. Pero mire, vostede acaba de recoñecer, por exemplo, que o Departamento de Costas Provincial o recibiu 4 veces no que vai de mandato. O Gallá, todos os alcaldes e alcaldesas do Partido Socialista puderan decir o mesmo dos conselleiros e conselleiras da Xunta de Galicia. Pero volvendo ao tema, o alcalde da Guardia sabe perfectamente que, como dice vostede, o CEDES está pendente de levar a cabo este estudio, pero tamén temos que ter en conta que o Ministerio de Transición Ecolóxica vai a por riba de calquera cousa todo o que este relacionado coa sostenibilidade. Non vale todo, señor Carrera e señores do Partido Popular. Habrá que agardar e, como decía antes, non é un proxecto que se poda levar a cabo pola vía de emerxencia como se fixo no seu momento. Unha cousa é a preservación e outra os intereses que vaya por diante, que son lexítimos, pero que nada teñen que ver co medio ambiente. Para finalizar, dúas últimas peticións. Abstéñanse aquí diante de facer críticas a un órgano imparcial como é o CEMES, e acreditado científicamente. Non todos somos iguais. A Xunta e o Partido Popular non andan moi sobrados últimamente de credibilidade en materia de declaracións de impacto ambiental. E, por outro lado, permítame, señor Carrera, que ademais de alcalde da Guarda, vostede tamén é diputado de Relacións Transfronterizas, creo que así, se non o deixou nestes últimos días, e isto ven que, claro, despois de ver como cruzou a ponte de Goián a Camiña e o discurso que vostede deu nese acto do Partido Popular de Camiña, creo que se tivera un mínimo de dignidade, xa non vou dicir personal, pero sí que política, respecto á propia política e ás institucións que vostede representa, igual que os guardeses e as guardesas, igual que os pontevedreses e pontevedresas, dimitiría. Pero claro, se non o fixo Mazón, como vai facer vostede, igual que neste caso, como Feijóo non foi capaz de conseguirlo con Mazón, como vai a conseguir o tempo. O Partido Popular Provincial. Moitísimas grazas pola súa intervención. Ten o turno peche de palabra don Roberto Álvarez Carrero. Moitas grazas, presidente. O dragado do Miño é fundamental para non pôr en risco non só a navegabilidade, senón tamén o propio ecosistema. É absolutamente increíble que aquí o BNG nos veña a falar agora de coherencia cando a propia alcaldesa do Rosal, que, por certo, que eu saiba, tamén pertence ao mesmo partido, suscribiu cos alcaldes de Camiña e con este que tamén lles está falando un documento para que se axilizara dunha vez a propia dragaxe. Pero a máis abundamento, cando aquí se fala da Xunta, de que o Partido Popular e demais, pero quen é o Partido Socialista para darnos a nos leccións? O Goberno de España está siendo absolutamente parasitado tanto por la corrupción, tanto política como económica. Es decir, el parasitismo, según su definición académica, y como bien sabemos, ese tipo de relación entre dos seres vivos en el cual uno de los participantes, el parásito, depende del otro, el huésped, y así se obtiene algún beneficio. Así que se han juntado toda y cada una de la caterva de los partidos que apoyan al señor Pedro Sánchez. Incluso también, como bien sabemos, el propio BNG, que, por otra parte, ha también realizado un documento de apoyo explícito para la investidura. En definitiva, o dragaxe do Río Miño é absolutamente prioritario, non só para este goberno, senón que debería ser absolutamente para todo tipo de administracións. Pero, que lles vamos a pedir? Como suele dicirse, que en pajo jaiteiro escolla tonada.
e a vos quen lles está pagando tanto son como os outros son os seus partidos. Co cual, en fin, o que decimos, querían festa e faltoulles o gaiteiro. Pois nada, vamos a continuar nos directamente traballando para que os intereses de todos e cada un dos municipios ribereños podan ser absolutamente ratificados e solventados por este goberno municipal que preside Luis López. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas grazas, Roberto. A verdade é que todo plenos, neste caso da Diputación, que é un lugar, un foro para debatir, contrastar ideas e tamén para aprender cousas. Eu, por eso, en base ás manifestacións e postas declaracións que fixestes cada un, hoxe eu aprendín dúas cousas, polo tanto, eu quero primeiro felicitar a Roberto, alcalde da Guarda, se foi capaz, en tan pronto de ser alcalde, resolver o problema do embarque que había ali en tempo récord, como se dixo aí. Eu quero te felicitar, porque levaban ali moitos anos outro goberno, non foi quen de poñer a solución, e logo non sei se oín ben, pero se dixo aquí que o bloque do Rosal solicitou a dragaxe e o bloque está aquí dicindo que non. Así que, cousas que un aprende. Vamos a proceder á votación deste punto número 10, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Goberno de España para a dragaxe do río Miño no seu percorrido polos concellos ribereños da provincia de Pontevedra. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por unha maioría de 14 votos. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa ao financiamento estatal do Sistema de Atención á Dependencia de Galicia. Ten a palabra a deputada do Grupo Partido Popular, dona Sandra Bastos. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. A Comunidade Autónoma de Galicia é a segunda con maior índice de envellecemento de España, por detrás de Asturias, e a terceira cunha maior taxa de dependencia, só superada por esta rexión e a de Castela e León. Froito desta situación, o noso territorio conta na actualidade con 77.000 persoas adheridas ao sistema de atención á dependencia, das que 23.765 pertencen á provincia de Pontevedra, o que dá boa mostra, ante estas elevadas cifras, da importancia deste servicio público. Dito sistema, xestionado pola Xunta de Galicia, está a sufrir, desde hai máis de 15 anos, un grave problema de infrafinanciamento, polos incumprimentos constantes e reiterados por parte do Goberno de España, que non está a aboar en ningún exercicio o 50% do custe deste sistema, que é o que aparece especificamente recollido na lei aprobada no ano 2006, baixo o mandato do presidente socialista José Luís Rodríguez Zapatero. Como consecuencia delo, o Goberno galego ten asumido e adiantado un montante total de 2.500 millóns de euros pola atención das persoas dependentes da nosa comunidade, dende o ano 2009, que lle correspondería pagar o Estado. Esta débeda, no que se refire á provincia de Pontevedra, sitúase arredor dos 771 millóns de euros. Ante esta situación, a Conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, reclamou hai uns días, no marco do Consello Territorial de Servicios Sociais, que se pague esta débeda histórica con Galicia e tamén que, de aquí en diante, o Estado cumpra co financiamento recollido na Lei de Dependencia e aboe en todos eses exercicios o 50% das prestacións. Dende o Partido Popular Provincial respaldamos absolutamente estas demandas, posto que os esforzos que está a realizar nesta materia o Goberno autonómico para seguir mellorando a atención ás persoas dependentes vense cerceados e limitados polos problemas de financiamento que xera o Goberno de España, cos seus incumprimentos, o non dispoñer dos fondos suficientes e necesarios e amparados pola legislación.
Paralelamente, temos que lamentar que a situación do financiamento do sistema de atención á dependencia por parte do Executivo Central está cada día máis lonxe de mellorar e os recursos nas súas achegas están a ser unha constante. Así, o Estado sufragou no ano 2023 o 40% do custo deste sistema, incumprindo en calquera caso coa súa obriga de que sexa exactamente a metade, pero é que no ano 2024 o destino de cartos a prol da comunidade autónoma reduciuse ata o 34%. Ademais, como ben sabemos, as perspectivas son aínda peores para o presente 2025, como consecuencia da falta de orzamentos xerais e do funcionamento coas contas prorrogadas dende 2023, unha cuestión que é exclusivamente responsabilidade do PSOE e dos seus socios de coalición e de goberno. Tamén temos que lamentar, do mesmo xeito, que a Consellería de Política Social e Igualdade as novas medidas que trata de implantar o Goberno de España, sen asumir a súa parte de financiamento e deixando as mesmas o pago íntegro por parte das comunidades autónomas. Así que concordamos que o que defendemos sempre na necesidade de ampliar e universalizar a teleasistencia ou o Servicio de Axuda ao Fogar, o SAF, pero, lóxicamente, coa correspondente achega orzamentaria, para que non recaia só nos petos da Xunta e dos concellos pontevedreses e galegos. De feito, desde o Partido Popular Provincial temos que lamentar as excusas peregrinas, justificacións e erradas comparativas económicas ofrecidas polo Ministro de Dereitos Sociais para tratar de defender as achegas do Goberno de España, maila non cumprir reiteradamente co financiamento da atención á dependencia e as demais atencións sociais e para non comprometerse nin co pago das cantidades adevedadas nin cos fondos necesarios para o futuro. Pola contra, e maila as dificultades xeradas por este infrafinanciamento estatal, queremos destacar os esforzos que está a facer a Xunta de Galicia nesta materia. Sigo noutra quenda, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Advirtille unha cousa, se o que quere buscar, ou quixo buscar, foi diferencias entre a alcaldesa do Rosal e o texto da moción, busque por outro lado. Non houve nada deso. Teña cuidado que as versións que lle contan que non ten nada que ver. No bloque teremos moitas contradicións, pero esa exactamente non. Habrá outras. Esa non. Digo porque senón se saca a información toda nesgado que sea. Claro que o bloque está preocupado polo Río Miño, é claro que a medida que se estuda incluso da Argaxe. Ese máis ou menos foi unha declaración. Non ten nada que ver con isto, e si ten que ver co que presentamos como emenda. Digo, para que se quede tranquilo, digo, esa lección agora non a pudo aprender. Será en outro momento. Ben, con respecto á moción, vamos a ver, que a maneira de terxiversar a realidade é absolutamente tremenda. En este caso, hai un déficit, sí, claramente. Bueno, pois pidamos que corrixa o déficit e acabouse. Non, falamos de Rodríguez Zapatero, falamos de non sei que, falamos de non sei canto, deixamos de falar do que non sei que, ainda tal, tanto é así que para ao final de explicar nin tan siquiera lle dou tempo a rematar nos 5 minutos. Pero non obviemos tampouco que a Xunta tamén está metendo un déficit aos concellos, e ben potente, por certo, entre un e outro, como era aquelo, non? Que o mataron e ella solo se murió. O certo é que os concellos están agora pagando non se sabe canto. Por lo tanto, vamos a facer un exercicio de abstracción e non vamos a esquecer de todo o que rodearon, de todo o que rodea a moción. O sea, que o Estado cumpla cunha lei que ditou eles mesmos, sí, votámosles, e deixámoslo aí. Porque todo o resto igual tíamos que votar en contra. Claro, porque igual hai que dar, é dicir, que a Xunta tamén aporte o que ten que aportar, porque se poñemos a 11 euros agora, despois está a 19, a ver quen demonio aporta, bueno, todo ese tipo de cosas. Entonces, se o que se trata é de pedir que o Estado cumpla cunha lei das Cortes do Estado, o sea, que do Estado,
e que cumpla, pois sí, sin discusión. O resto non poñan tanto adorno porque retorcen todo, caramba, retorcen e complican todo, non? O sea, non esquecernos de que a Xunta ten algo que dicir aí, porque tamén podía, en outros casos tamén o fai, podía coller e dicir que o Estado só paga 4 euros, ou que sea, pois eu pago 12, para que pago 15, non podía facelo, non o fai tampouco. O sea que aquí cada un rasca o que lle parece ben e despois andamos con estas discusións así embrolladas hasta dicir basta, que creo que non conducen a nada, ou si conducen a algo, que siga a situación perpetuándose e que os máis débiles, o sea, os concellos, pois sean os que se fastidien. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra dona Digna Rosa Rivas Gómez, deputada do Grupo Socialista. Presidente. En este caso teño que dar parabéns á deputada señora Bastos que osa defenda unha moción da súa área. Pero claro, de verdad que o maior talento que ten o Partido Popular é crear un problema e logo reclamar a outros a súa solución. Isto é o que traen hoxe aquí. A dependencia, e ben o sabemos, é un exemplo perfecto disto. O Partido Popular, eu vou a dar cifras, recorta 2.865 millóns de euros no sistema de atención á dependencia e vostedes, en este caso vostedes, señora Bastos, plantease aquí no Pleno da Diputación para exixirlle ao actual goberno que pague a débeda histórica que cifran en 2.500 millóns, cifra redonda, E mesmo botan un cálculo, permítanme, está calificativo, cutre, para dicirnos que a provincia de Pontevedra lle corresponden 771 millóns de euros. Pero claro, volvo a repetir, resulta tan atrevido que nesta moción se atrevan vostedes a falar de recortes do actual Goberno de España presidido por Pedro Sánchez, cando este goberno transfire 3 veces máis que o facía, en este caso, o Goberno de Rajoy ás comunidades autónomas para o sistema de atención á dependencia, un financiamento que aumentou, e quédese con esta cifra que é importante, nun 150% dende o ano 2020. Pero que fixo a Xunta mentres se incrementaban as transferencias estatais de xeito tan significativo? Pois eu digo eu, nada. E facer, en este caso, Caixa. Non o dicimos nós, o di en este caso unha fonte tan imparcial e autorizada como a Asociación de Directores e Xerentes de Servicios Sociais que mesmo cualificou este comportamento da Xunta de Galicia como especialmente sangrante. Efectivamente, Galicia recortou, en este caso, un 6,4% o gasto da dependencia no período que vai desde o 2020 ao 2023. Un recorte, como dixo, e non o digo eu, e non o decimos só o Partido Socialista, sino que o di a Asociación de Directivos en Servicios Sociais, especialmente sangrante, e yo volvo a repetir, porque somos a comunidade autónoma con menor porcentaxe de persoas atendidas sobre a poboación potencialmente. Tan só un 16% fronte a un 23% da media nacional. O presidente da Asociación de Directores Xerentes de Servicios Sociais declarou, en este caso, na cadena SER, sobre a trayectoria de Feijóo e Roda nestes 15 años da Xunta do Partido Popular. E o digo tal cual o dixo. Non han tenido alma para ver o sufrimiento de las persoas dependientes. O pacto de goberno entre o Partido Socialista e Sumar recolle explícitamente que durante esta legislatura, o Estado alcanzará un nivel de equilibrio coas comunidades autónomas no financiamento da dependencia, co obxectivo de contribuir decisivamente á desinstitucionalización das persoas dependentes. Por último, permítame dicir, señora Bastos, unha corrección conceptual de libro a esta moción tan manipuladora e tan distorsionada que traen hoxe aquí. Non é certo que a lei obrigue ao Estado a chegar o 50% ao sistema de dependencia, iso, e o sabe, é unha falsedade. O financiamento do sistema está recollido no artigo, e se non o sabe, yo recordo eu, 32.3 da Lei 39/2006 de promoción de la autonomía personal e atención a las persoas en situación de dependencia. E di, e yo digo textualmente, por se non o sabe, para que o recolla,
En el marco de la cooperación interadministrativa, los convenios que le suscriben entre la Administración General del Estado y cada una de las administraciones de las comunidades autónomas determinarán las obligaciones asumidas por cada una de las partes para la financiación de los servicios y prestaciones del sistema. La aportación, en este caso de la comunidad autónoma, será para cada año al menos igual a la de la Administración General del Estado, como consecuencia de lo previsto en este apartado en el anterior. Creo que está clarísimo e que o di clarísimo. Por tanto, lle pido, de verdad, un mínimo de rigor. E, en resumen, lle vou a facer un resumen antes de rematar a miña primeira intervención, e que é o seguinte. A realidade é que a Xunta debe achegar canto menos o mesmo que o Estado, eso o entendemos, verdad? Sen que nada lle impida chegar máis. A realidade é que o Estado achega 3 veces máis que cando gobernaba o Partido Popular. A realidade é que cando o Estado incrementa as transferencias, a Xunta, a verdad, é que recorta e fai caixa. E ese é o resumen desta moción que traen hoxe vostedes aquí. Moi ben, moitas grazas. Ten de novo a palabra a deputada dona Sandra Bastos. Grazas, presidente. Señor Mosquera, non quería falar de ningún presidente anterior, falaba da lei, que é a que di, inda que a señora Rivas non o sepa, tamén quedará para a historia, non? É simplemente eso, é simplemente que o Estado é que ten que cumprir, e así o millor a Xunta podía dedicar moito máis aos concellos. Niso estaremos de acordo se sabemos facer as contas, que a señora Rivas tampouco sabe. Vostedes non sei se o saben, pero no meu concello sabemos perfectamente que ela contar non sabe. E atrevida, desde logo, é vostede por defender vostede esta moción. Permítame que yo diga, xa que vostede me dice a mí as que debo defender e as que non, eu tamén lle digo a vostede que atrevimento é o seu o defender unha moción de dependencia, precisamente vostede. Perdoade, vou expoñer os puntos que antes non me deu tempo, entón fago agora, sí. O primeiro punto da proposta de acordos que traemos hoxe aquí é reclamar ao Goberno de España, a través do Ministerio de Dereitos Sociais, o pago da débeda histórica do sistema de atención á dependencia, en base ao recollido na lei deste ámbito, aprobada no 2006, e que ascende, como decía, a 2.500 millóns de euros para a Comunidade Autónoma de Galicia, dos que 771 millóns de euros correspóndense coa provincia de Pontevedra. O segundo punto é exixirlle ao Goberno de España que, desde o presente ano deste 2025, cumpra co ese financiamento do Sistema de Atención á Dependencia de Galicia, que pola mencionada normativa obriga a chegar un 50% do seu custe total. E terceiro, demandarlle ao Goberno de España que cese de inmediato os seus recurtes ás achegas de Galicia para sufragar o Sistema de Atención á Dependencia, tras disminuína en máis de 5 puntos porcentuais entre 2023 e 2024. Como lle decía, a nos parecenos, sí, inda que ao Grupo Socialista, a señora Rivas, non lle parece urxente, a nos parecenos urxente e necesario reclamar esa débeda, porque realmente tense que pagar de inmediato. A Comunidade Autónoma de Galicia, ademais, ten unha particularidade, como vostedes ben saben, que o envellecemento poboacional e a dispersión territorial, o que fai que o custo da dependencia sea moitísimo maior. Esa contía ven sendo exixida continuamente polo Goberno da Xunta de Galicia, pero o Goberno central o único que fan son anuncios sin financiamento, financiamento cero. Desgraciadamente tamén están padecendo os enfermos de ELA, que tamén teñen parada a súa axuda vital por este Goberno, que estén totalmente abandonados. E tamén, como decíamos, a perspectiva deste presente 2025, sen orzamentos xerais do Estado por segundo ano consecutivo como consecuencia das políticas e pactos dos PSOE en Madrid, aínda son peores. E tememos outra baixada máis no pago da dependencia, co conseguinte persuicio para os galegos e os pontevedreses. Moitas grazas, dona Sandra Bastos. Ten a palabra don César Mosquera. Bueno,
O señor presidente antes estuvo moi atinado na súa intervención cando dixo que isto era un foro de opinión, máis ou menos o que, non? Desbarallamos de todo, o que corresponde aquí, o que non corresponde, dá gusto, en fin, extraordinario, non? Calquera día vamos falar do conflito, se que existe entre Vietnam e Camboya, eu que sei, calquera cousa desas que é sumamente interesante. Pero, señora Bastos, é que, dixemos yo antes, cada vez que argumenta dá ganas de votarlle en contra, de verdade. Pero mire, vamos a deixalo así. Nos votamos a favor, despois o secretario lá que interprete como queira, de que o Estado aporte o 50% e aporte de verdade. Non vamos a liala, que se votamos por punto, que se vamos a votar a favor deso. Vale? E ustedes voten a favor do que queiran ou voten a tal, cada un voto que queira. Vamos a votar deso, e só deso. O resto creo que estorba, confunde, monta un lío e esas cousas arreglanos alá entre Santiago e Madrid, que teñen os gobernos de Santiago, teñen o Madrid, que se hai por orzamento do Estado, que se non hai, acusándonos de que de verdade. É un foro. E, ademais, eu creo que debían poñer máis tertulias nas televisións e nas radios sobre política estatal ou a que interesa, vamos, a política galega ou local, ese non ten maior interés, para ir colocando moita xente dos que estamos aquí nos escaños e colocando nesas tertulias e non facer o exercicio aquí, que ao fin e ao cabo non se vai enterar ninguén. Nos tertuliamos entre nós, rompemos a cabeza entre nós falando de non sei canto e que ao final trascendencia non ten ninguna. Igual, eses foros igual se había que ampliar para que cada un vaya co seu argumentario que lle mandan alá de Santiago de Madrid e se dedica ali a opinar e poñer da súa colleita maiores algo, si acaso. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra de novo dona Digna Rosa Rivas Gómez. Vamos a ver, despois do que está dicindo, dixo en este caso a deputada señora Bastos, me vou a centrar en este caso no que acaba de decir. Hai que ter pouca vergoña, de verdad, e mirándome a cara, o que acaba de decir tanto do ELA e das persoas de ELA, e creo que en este caso podo falar en primeira persoa porque me faleceu o meu pai hai 15 anos de ELA, e ten pouca vergoña en ver aquí a decir algo cando o goberno en este caso de Pedro Sánchez foi quen aprobou e que está levando todas esas leis de dependencia para os dependentes e para as persoas en esas características. De verdad, hai que ter pouca vergoña. E yo digo a cara vendo aos ollos. E señor Mosquera, tamén de verdad, claro que eu entendo a boa disposición que quere, pero que a realidade é que esta moción é a que é, e o que están pedindo aquí, solicitando aquí, é unha barbaridade, e o sabemos. Entón, o que se vote, hai que votalo con conciencia do que se está a traer nesta moción. Pero me quero centrar rápido, porque senón se me vai o tempo, en cousas importantes que creo que hai que decir e que as cifras están aí. A Xunta de Galicia, señora Bastos, pagou durante moitísimos anos uns irrisorios 9,7 euros por hora de SAF para os concellos. A día de hoxe, tras moito recanear, paga 12 euros. Pero o servicio ten un custo real que está por enriba dos 20 euros. E si sei contar, señora Bastos, sei contar perfectamente, porque como alcaldesa de Redondela, o Concello de Redondela está pagando en este momento 24 euros, como moito dos concellos e alcaldes e alcaldesas que están sentados en esa bancada. Entón, si sei contar perfectamente. Claro, hai aberta unha negociación, e o saben, agora mesmo entre a FEGAM e a Consellería de Política Social para analizar estas cifras. E sei que a FEN vai a facer un estudio e agardo que ese estudio beneficie e que nos beneficie en este caso aos concellos que estamos sufrindo. Dos 12 euros que a Xunta transfire aos concellos para o pago da hora de SAF, un total de 7 euros correspóndense coas transferencias do Estado. E só 5 euros son achegados directamente pola Xunta. Estos son contas, señora Bastos, así de clariñas. Ou sexa, que se nos cinguimos únicamente ao SAF, o Estado está a pagar agora mesmo un torno a 60%. Esa é a realidade. Non teñen máis que repasar vostedes os orzamentos das xuntas e as resolucións da Consellería de Política Social. Fan vostedes moitos intentos en camuflalo, pero esta é a realidade. E se ampliamos o foco e imos a residencias, que tamén
podo falar en primeira persoa, e aos centros de día volveremos a toparnos con un panorama, en este caso, de externalizacións e negligencias no control por parte da Xunta de Galicia. Por tanto, dende este Partido Socialista e da provincia de Pontevedra, volvemos a recalcar que o problema non é un suposto infrafinanciamento da atención á dependencia á Xunta. O problema está no infrafinanciamento da Xunta aos concellos. Por tanto, o foco do problema non é o Estado, que está dando pasos de xigante en pouco tempo. O problema é a Xunta, que vai literalmente arrastrando os pés. Esa é a realidade. Pecha o turno de intervencións, dona Sandra Bastos. Gracias, presidente. Pasos de xigante o Goberno do Estado, madre mía. O que pasa é que hai que poñer cartos, orzamento. Se non poñemos, se aprobamos unha lei, pero non lle poñemos orzamento cero, xa me dirá vostede como non chega, por favor. A Xunta de Galicia sabe perfectamente as dificultades que teñen os concellos e por eso está cada vez poñendo máis cartos, algo que non fai o Goberno estatal, que cada vez pon menos. Esa é unha conta fácil, moi fácil, hasta para vostede ten que ser moi sencilla, verdad? Se cada vez pon menos e cada vez sube máis, porque recordemos tamén que subiu un 40% as demandas de dependencia no ano pasado. Así que vostedes é unha conta ben faciliña. Moitas gracias ao Grupo do Bloque Nacionalista Galego por apoiar esta moción. Como decía, con boas palabras non se paga a dependenza, pero, bueno, sabemos, como tamén lle teño dito a vostede, que unha cousa é gobernar e outra é estar no goberno. Desgraciadamente, temos un ocupa no goberno. Dende o Partido Popular Provincial queremos lembrar que estas solicitudes, todas as que propoñemos, son xustas, necesarias e urxentes. Por iso traemos aquí esta moción. Porque, de feito, como decía, na nosa comunidade temos, na actualidade, esas 77.000 persoas declaradas como dependentes e 23.765 pertencen á provincia de Pontevedra. E remato sinalando que para o Partido Popular Provincial todo o moito e bo que se fai en Galicia aínda podería ser máis e mellor se o Goberno de España pagase a cantidade millonaria que nos debe. E incluso sempre defendimos, moito antes que a eles, as súas peticións de universalizar a axuda no fogar ou a teleasistencia. Pero desde Madrid teñen que deixar de exixirnos sen poñer cartos e comenzar a autoexixirse e pagar os 771 millóns da dependencia da provincia que se aforraron ata o momento. Moitas gracias. Moitas grazas. Señor Mosquera, por volver ao inicio do que era este punto, porque me dixo que aprendín mal unha lección, pero é que está aquí nos medios de comunicación. Bueno, tampouco, a veces hai que admitir as incoherencias, señor Mosquera, hai que admitir as incoherencias. Pasa, acontece moito, sobre todo en algúns partidos políticos, pero sí, a alcaldesa do Rosal asinou dragado sí. Punto. Vamos a proceder, me consta nos medios, oye, o 6 de outubro do ano 24 está aquí nun xornal. A ver, logo os periodistas sacan de contexto as cousas. Non, eu non teño nada que decir. Outra lección máis que aprendín neste pleno. Non deixades de sorprenderme. Vamos a proceder á votación do punto número 11, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativo ao financiamento estatal do Sistema de Atención á Dependencia de Galicia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado por unha maioría de 18 votos. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste á Xunta de Galicia a gratuidade do aparcamento do futuro Hospital Gran Montecelo. Ten a palabra o deputado do Grupo Socialista, don Gregorio Agís.
Moitas gracias, presidente. Bueno, é unha moción moi clariña en referencia ao estacionamento ou aparcamento do Gran Montecelo. Sometemos a debate deste pleno porque, basicamente, a Xunta executa un aparcamento insuficiente en Montecelo coa única premisa de facer negocio, con un claro afán recaudatorio. Un aparcamento nun hospital público e tamén un servicio público. Non basta con poñer un gran letreiro sobre o tellado. Os servizos públicos hai que defendelos no DOGA e non só con propaganda. Ninguén vai a un hospital por lecer. Vai por unha enfermedade ou vai para acompañar a un enfermo, para contribuir aos cuidados, para complementar os facultativos, habitualmente membros da familia. Por lo tanto, aparcar é unha necesidade vinculada directísimamente ao uso hospitalario. Planificar un hospital determinando que os usuarios deberán pagar por aparcar é unha mostra máis das políticas neoliberais e do pouco respeto polo público do Partido Popular. Ata os centros comerciais habilitan estacionamentos gratuitos. Que o presidente da Xunta diga que serán precios asequibles é unha auténtica vergoña e demostra o afastado que está da realidade. Facer negocio co aparcamento vinculado a un hospital público é un dos rescoldos que nos van quedando do modelo privatizador do Partido Popular, como xa se puxo de manifesto no Hospital de Vigo, onde o Consello de Contas vende a acreditar negro sobre branco que hai un sobrecusto de 470 millóns de euros por telo construído con un modelo privado, un modelo moi peculiar, un modelo 100% Partido Popular. Por certo, no Hospital de Vigo, a Xunta tamén apostou por un aparcamento privado, a pesar da firme oposición do Concello de Vigo e do alcalde de Vigo. Foi o Concello de Vigo quen habilitou un primeiro estacionamento público e mesmo executou o acceso desde a avenida Clara Campoamor e, a continuación, habilitou un segundo aparcamento tamén público e gratuito, en ambos os casos, para ampliar a capacidade. Aparcamentos públicos, municipais, gratuitos, que non fixo a Xunta, senón o Concello. Non só é un problema de estacionamento público para os usuarios, senón tamén para os propios facultativos. Estamos a falar de que no Gran Montecelo operan ao redor de 2.200 facultativos, un estacionamento claramente insuficiente do redor algo inferior a 900 plazas, é claramente insuficiente. E ao mesmo tempo temos que sumar isto ao deficiente servicio de transportes, eso que vostedes chaman Plan Metropolitano, que é un gran fracaso. Recordamos que hai moitos anos, o sistema público de transportes de Galicia funcionaba coherentemente ben, funcionaba razonablemente ben, pero agora é un absoluto desastre en toda a provincia, en zonas turísticas, en zonas urbanas, en zonas que dependen, en todos os casos, da Xunta de Galicia, con un traballo en materia de transportes verdadeiramente lamentable. Por lo tanto, este gran hospital que dá servicio a toda unha comarca carece dun servicio de transportes que o relacione con a área de influencia. Por lo tanto, se engade a esa gran déficit de estacionamento o gran problema da falta de estacionamento. Temos que buscar solucións aos problemas concretos, plantexar un novo hospital, plantexar un hospital sin o servizo de estacionamento gratuito e obligar aos usuarios a un sobrecoste sobre a actuación. Isto sabemos que ve moi asociado ao Partido Popular. Que lles parece a vostedes? Vamos a facer unha reflexión, porque que lle parece a vostedes, señores e señoras do PP, non lle parece unha barbaridade conceptual defender que o aparcamento dun hospital sexa de pago nos tempos no que o goberno de España está avanzando en paso firme cara á gratuidade das autoestradas? Non lle parece lamentable que un servizo obligatorio sexa de pago e vostedes estén sempre insistindo na gratuidade dunhas autopistas que, ademais,
é un pago que ven dado por unha concesión a 25 anos ampliada polo Partido Popular. Non lle parece obligar aos usuarios do hospital a pagar polo estacionamento é unha absoluta incoherencia? Moitas gracias, continuarei no segundo turno. Moitas gracias. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Este asunto ten moito detrás e aquí estamos dúas persoas que, no seu momento, e discretamente, o señor Almuíña, que era conselleiro, acaba de ser nomado, alcalde de Pontevedra, máis eu, máis algúns tal, pois reconducimos o que era unha proposta de un hospital privado en Montecarrasco e votamos a andar, votou a andar a consellería, pero, bueno, coas condicións que se pactamos naquel momento, creo que era o que tocaba, creo que foi unha decisión absolutamente positiva e creo que hoxe, pois, bueno, anos despois, pois estamos xa cas obras bastante avanzadas. Ben, creo que por parte do Concello, da representación que podía ostentar naquele momento, eu, pois, e o alcalde, creo, e por parte da Consellería, creo que hubo unha lealdade absoluta, como debe ser, e non convertir calquera infraestructura en canden dúas administracións polo medio nunha guerra sen cuartel a ver quen monta máis lío ca infraestructura. Normalmente iso dá moi mal resultado. A verdade é que non fomos capaces, houve unha serie de condicionantes, digamos, que máis ou menos foron acordados daquela reunión, repito, discreta, que non se fixe nin pública, non hai porque que creo que incluso son as que mellor funcionan. Pois, unha serie de cuestións que depois seguimos, e xa o do estacionamento era que foi desde inicio, desde o Concello, douse unha proposta que foi, digamos, a Consellería vía ben, pero despois non sei onde se perdeu, que non se fixo, que era facer algo, digamos, en superficie, que en todo caso era moito máis fácil que fora gratuito, ou, cando menos, prácticamente gratuito. Non sei onde se perdeu, francamente, que si na Secretaría Xeral de Urbanismo, que si na Dirección Xeral de Urbanismo, que si sí, que si non, o certo é que, obviamente, esa infraestructura, como tal infraestructura, é bastante máis costosa e bastante máis caro. O sea que salvamos ou logramos sacar un hospital, o que é a dotación sanitaria pública, financiado públicamente, nunha ubicación que é bastante máis razonável que a que se propoñía, etc. E iso quedou aberto e, ao final, entendo que quedou mal resolto. Sorpréndeme, digamos, que se trae o exemplo de Vigo aquí, cando non ten nada que ver, se digo, logramos que non tuvera nada que ver, que foi outro tipo de... Como partícipe nesas discusións, pois teño, digamos, en certo modo, unha certa ambivalencia, non? Por un lado, me parece moi ben que aquí, a moción anterior, a seguinte, o que sea, pois todo gratis. Home, creo que sería, posto todo gratis, sería bastante máis importante que fora, pois, eliminar os copagos, por exemplo, que son bastante máis que un estacionamento. Pero, bueno, todo gratis. Pero despois nos vimos arriba en que hai que aumentar as armas. Pois non sei onde vai sair os cartos das armas, se cadra todo eso que antes pediu o PP, que o trazo histórico, non sei que, a débeda histórica, dar non sei canto, pois igual ten que ir para as armas, non? Se cadra, pois igual estamos peor, non? Ou o financiamento da Xunta ou que sexa, non? O sea que aquí, a hora de pedir, todos nos vimos arriba, é fantástico, e ala, e dalle para diante, pero despois, a hora de dar trigo, pois, bueno, xa as cousas hai o que hai, os recursos que hai, e claro, se nos vamos a... Entonces, digamos, por outro lado, si houbo por parte da Xunta, e teño que dicir que prácticamente foi o único incumprimento de diferencia que houbo, en Santeral, si houbo unha xestión do estacionamento que discrepaba profundamente do que defendeu o Concello de Pontevedra e o que defendeu esta persoa en particular. O señor Almuíña pode ser testigo deso.
Entón, bueno, pois creo que houve un error de principio, creo que foi un erro, creo, e sigo mantendo, e creo que, de alguna maneira, habrá que susanalo, non? En todo caso, quero dicir que vamos a votar a favor da moción, pero digo, con moitas dúbidas, porque, digamos, hai a base dese fallo inicial, pero, bueno, tamén pode haber outras consideracións sobre o asunto. Ben, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, precisamente don Jesús Vázquez Almuña. Pois sí, a verdade que teño bons recordos daquelas reunións que tiñamos no Concello de Pontevedra, porque creo que sí se sacou un gran proxecto, o Gran Montecelo, con consenso, con o Concello de Pontevedra, con os concellos de área, con asociacións e con todo o mundo. Un gran proxecto que quero agradecer ao Partido Socialista que hoxe traia unha moción sobre Montecelo, porque creo que dá a oportunidade de saber que se está facendo a maior remodelación hospitalaria, sanitaria, da área de Pontevedra de toda a historia. Creo que iso é algo que parece que se está olvidando moitas veces. Con unha inversión de 170 millóns de euros. 170 millóns de euros. Tamén creo que algo novedoso. Pero, sobre todo, o máis importante é tratar de que unha situación sanitaria que podía ser mellorable, e así sempre o decimos, todo é mellorable, pasamos de 2, 3 hospitales a un gran hospital, Gran Montecelo, nos próximos anos, está xa moi avanzada, como ben decía Cesario, e pasamos, como digo, a un gran hospital con unhas instalacións novedosas, servizos novos que nunca houve en Pontevedra, radioterapia, medicina nuclear, e, sobre todo, unha mellora global de todo o hospital. Urxencias, quirófanos, servizos como cardioloxía, moitísimas cousas moi importantes. Por eso me extraña o señor diputado do Partido Socialista, cando presenta isto, fala de negocio, fala de propaganda, fala o concepto neoliberal que vale para todo. Aquí o importante é o sistema sanitario, que temos un bo sistema sanitario en Galicia e en España, pero especialmente en Galicia, sobre todo porque desde as transferencias melloramos de forma moi importante. A partir de aí, sacan hoxe o tema do aparcamento. O aparcamento, evidentemente, é un servicio non sanitario, pero que para nós, en aquel momento, sigue sendo igualmente nos Sergas, é importante. Importante telo en conta e facelo. E con eso, se falaba antes do Hospital de Vigo. O Hospital de Vigo é dos poucos hospitales de España, e Montecelo, o Gran Montecelo vai ser outro, que podas chegar a un aparcamento e sin, digamos que transitar metros ou kilómetros, podes chegar a pé, a cuberto, e podes chegar con un familiar que teña unha doenza importante, debaixo das consultas, debaixo da hospitalización, debaixo das urgencias, onde ti queras, para facer o que tens que facer, que é o servicio sanitario. E aquí, fai un momento, se discutía sobre un servicio moi importante, o tema do SAF. O tema do SAF non é sanitario, é sociosanitario. E aí hai cofinanciación por parte das administracións e por parte dos usuarios. Evidentemente, eu considero eu, e creo que é un sentir xeral, creo que o señor César Mosquera o comentaba fai un momento, que desde logo é moi importante o SAF, esa atención ao cidadán. Habrá xente que diga que é máis importante o aparcamento que o SAF, eu creo sinceramente que non, pero como estamos de acordo que, aun sin ser un servicio sanitario, é unha necesidade importante por cidadáns, por iso se fixeron o que se fixo nese momento. Que o punto de partida foi o Hospital de Vigo, curiosamente. O Hospital Cunqueiro, con un aparcamento debaixo dos edificios que podes chegar sin mollarte, sin facer ningún esforzo a calquer instalación, ten un precio que o máis baixo con diferencia da cidade de Vigo e de posiblemente todas as cidades de Galicia. Moi inferior. Ese é o modelo que se está tomando en todos os aparcamentos das zonas hospitalarias de Galicia. Un precio con media hora gratuita, un precio hora moi barato, precio tope, e despois bonos para os traballadores, bonos para pacientes especiais que teñen situacións como os de diálisis ou de centro de día oncolóxico, e todas esas consideraciones están pactadas.
E, curiosamente, digo que me chama a atención que o diga o Partido Socialista cando di que fai un aparcamento público no Cunqueiro, a metros e metros dos servizos de urxencias, das plantas de hospitalización, ou incluso que teñen que cruzar o vial. Pero, curiosamente, os 60.000 vigueses que teñen o centro hospitalario de Povisa teñen as tasas, as tarifas máis altas, moito máis altas que as que teñen no Hospital Álvaro Cunqueiro e que terán en Hospital Montecelo. Por que se fai en Hospital Montecelo en altura? O comentaremos na seguinte intervención, pero tamén hai que ter en conta o espacio de que dispoñemos e, sobre todo, a accesibilidade a un hospital que debe ser total, unha accesibilidade para calquer tipo de personas con calquer tipo de discapacidade. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten de novo a palabra don Gregorio Agís Gómez. Señor diputado, Povisa é un hospital privado. Se non comprendemos esa diferencia, pois entón temos un problema. Como podemos comparalo con Povisa, o custe do estacionamento? Estamos a falar de que o estacionamento está asociado ao servizo, nun entorno que está fora do entorno urbano. Polo tanto, di vostede que hai pasarelas para chegar, que hai pasarelas desde o centro de Pontevedra, ou desde Pollo, desde a zona de influencia, desde Barro, desde o Grove. Non hai pasarelas, verdade? O problema é que hai que ir ali co coche, polo tanto, é obligatorio estacionar. Polo tanto, é un pago obligatorio. É un copago, porque non se equivoquen. Vostedes son o partido do copago farmacéutico e nós somos o partido que elimina o copago. Entón, bueno, podíamos falar moito de recursos hospitalarios, das fundacións para construir hospitais e do que tuvo que facer o Partido Socialista para eliminalo. Me fala do modelo. O modelo é un modelo, efectivamente, un modelo onde os usuarios teñen que pagar a coste do aeropuerto, en moitos casos, esos servizos asociados. Pero non deixa de ser servizos obligatorios. Por lo tanto, están obligando os usuarios, pero non só os usuarios, tamén os facultativos que traballan no centro, obligando a pagar por moito bono, porque o bono non cubre o 100%. Ademais, no caso de Pontevedra, as plazas son insuficientes, non dan nin tan siquiera para cubrir os necesarios para os facultativos, porque coinciden dous turnos, hai 3 turnicidades e coinciden 2 turnos, máis aos usuarios do centro, máis urxencias, máis as visitas a consultas. Estamos a falar dun número de persoas inxentes e as plazas previstas non chegan. Di vostede do fallo inicial. Hai un fallo inicial, claro. Hai un fallo inicial. Como está xudicado, é complicado, entendo que vai por aí. Quero intuir que é complicado resolver ese fallo inicial. O que hai que facer é asociar no entorno novos estacionamentos. E dinda critica os de Vigo que están a metros e metros. Home, e que senón, cale sería a solución? É dicir, como se resolve o estacionamento a un centro ao que tes que ir de maneira obrigatoria? Ademais, no caso de Pontevedra, onde o sistema de transportes que depende da Xunta de Galicia do Partido Popular é tan lamentable, cal é a solución? A solución é facer, pois xa que optaron por privatizar o servizo de estacionamento do centro, pois facer no perímetro, no entorno, nas proximidades, para chegar a través desas plataformas marquesinas das que vostede fala, que seguro que o proxecto arquitectónico é maravilloso, non o cuestiono, pois resolver precisamente os inconvenientes que ten, en canto á capacidade, en canto ao pago que implica para facultativos e usuarios e tamén en canto á deficiente número de plazas que hai para un centro do tamaño que vai a ter o Gran Montecelo. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista. Grazas, señor presidente. Desto podíamos falar meses, pero que sea un hospital único, por exemplo, xa vivín as teorías en cada momento, e ao final sempre son todas boísimas, e ao final, ao cabo de 10 anos, todos son diferentes, pois tampouco me acabo de creer. Por exemplo, que o provincial desaparece. Xa está decidido.
Acabouse, polo tanto, non vamos a dar máis voltas. Pero, bueno, non é tal. Ora, repito o que dixen antes, insisto, que decir, me parece, e digo así con todo cariño, e vamos a votar a favor, que a moción é inoportuna. E a argumentación máis. Primeiro, non trae a Diputación. Cando a Diputación está poñendo as plazas de Príncipe Felipe de gratuitas para Montecelo, me parece fora de lugar. Falando así en plata. Habrá outros foros, non a Diputación, que precisamente está poñendo plazas gratuitas. Que na contorna hai plazas gratuitas. Hainas, xa na actualidade. E despois están o Leira Parks, que tamén cumplen un servizo. Cumplen un servicio. Segundo, focalizar en pagar €1, €1,50 ou €2 por todo o día, o que sexa. Cando, se un vai ali con familiar, pois resulta que, pois se ten que comer ali, pois ten que pagalo. O precio que sexa, ali ou fora. Tamén se podía subvencionar. Me parece, terceiro, que na sanidade nestes momentos en Pontevedra hai cousas bastante peores. Por exemplo, un pidecita para a atención primaria no ambulatorio que temos enfrente e a veces ni en 3 meses tes burato. Bastante máis grave, bastante máis preocupante. Bastante máis preocupante. Con toda franqueza e con toda, creo que as cousas hai que dicilas polo seu nome. Xa antes o dixen. Vamos a ver. A min parece moi ben que se fai un hospital, pois que todos os facultativos, todos que traballen ali, teñan sitio. Bueno, pero por eso, cando se fai un instituto, cando se fai unha escola de primaria, cando se fai unha fábrica, cando se fai aquí a Diputación debía dar plaza de estacionamento a todos que traballan aquí, etcétera, etcétera. A ver, un pouquiño de, como dicía outro, un pouquiño de, por favor, un pouquiño de mesura. Un pouquiño de mesura. Non? Que hai que dispoñer todas que se poidan? Sí. Que a proposta do Concello é dispoñer de máis e máis baratas? Tamén. Por iso dixen, vamos votar a favor. Ahora, a argumentación que está dando é, o fondo, francamente, é moi discutible, cando menos. Moi discutible. Contei antes historia, que podía contar ainda moitas máis cousas, pero creo que non ten demasiado sentido. Bueno, moitas grazas. Ten o turno don Jesús Vázquez Almuña do Grupo Partido Popular. Señor Mosquera, sí, non sei, me parece que non... Estaba comentando que iba a votar en contra da moción, que parece que era máis razonable, non? Porque realmente o que di ten razón, claramente. Mire, salvo isto último de primaria, que non estou de acordo que unha cita sean 3 meses, pero bueno, eso é un tema que non vamos a discutir hoxe. O que teño que decir é que o Sergas quer facer un aparcamento, unha zona que ahora mismo se está utilizando aparcamento, como di Leira Par, non accesible, cunha rampa impresionante, aproveitar precisamente o gran desnivel que hai en esa zona para facelo en altura. Facelo en altura significa que ten un coste adicional de uns, creo que son 11 millóns de euros. E co estudio económico feito para ese aparcamento, resulta que o Sergas ten que por 3 millóns, máis de 3 millóns, para facelo rentable desde o punto de vista que haya unha empresa que o construya e que o explote posteriormente, senón imposible. Evidentemente, a explotación dun aparcamento é moi complicado, un aparcamento público, sobre todo porque estamos falando dun aparcamento que se utiliza fundamentalmente de mañán, non de tarde ni de noite. Decirle tamén ao señor Agís que o cálculo está mal feito dos traballadores que van ao centro, porque fala de 2.200, pero evidentemente hai que falar de 4 turnos. 4, digo, porque aí ten que haber un cuarto turno para cubrir precisamente os que faltan. E teñen bonificacións, pero que non entendo é onde están todos esos traballadores, que vostede dice, en este momento que non é aparcamento en altura de 900 plazas, como va a haber no futuro. Se va a reforzar o transporte ali, porque cando fala de que as pasarelas que chegan do Grove, evidentemente, terán que vir en autobús, en coche, o que corresponda. Nos creemos no servicio público de transportes, que creo que debe ser moi importante para todos, para os traballadores e para tamén
os usuarios. Pero estamos falando de as plazas que se hai agora. Neste momento hai plazas de aparcamento, hubo plazas de aparcamento de Montecelo, vamos a aumentar como mínimo en 1000 máis. Non só estas que estamos falando, sino as 128 plazas, por exemplo, que hai no servicio de urxencias, o novo servicio de urxencias. Co cual, creo que estamos facendo unha labor importante de facilitación en todos os aspectos. Logo vendrá o transporte de Pontevedra, que seguramente o Concello de Pontevedra vai a potenciar, porque teño que decir, como decía ao principio, agradecer sempre a actitud colaboradora do Concello, do alcalde Lores, de Cesáreo Mosquera, en todo momento para desenrolar este proxecto, que é fundamental estar unidos. Pero tamén hai que decir que hai concellos como Santiago, que teñen un parking moito máis caro, e, señora Gis, os 60.000 vigueses que van a Povisa non van a un hospital privado, van a un hospital que é privado, pero concesionado, e que é o sistema público que temos en Galicia e en España. En Rusia creo que é diferente. En España é así, e as concesións existen. Por lo tanto, os 60.000 vigueses que van ali teñen que pagar por o parking moito máis. Os profesionais que traballan ali e que atenden aos usuarios de Vigo, 60.000 usuarios de Vigo e 120.000 de toda a zona de Vigo, teñen que pagar o triple do que pagan os que están en hospitales como o Cunqueiro de Vigo. Por lo tanto, servizo sanitario importante, o servicio de aparcamento tamén, pero desde logo non entra dos servicios sanitarios. Moitas gracias. Ten a palabra pecha o turno don Gregorio Agis. Comentar que me están transmitindo que non se está retransmitindo pleno a través de YouTube, bueno, algún problema debe haber, entón poñero de manifesto. Señor Almuíña, entón vostede me está dicindo que a Xunta ten un problema con Povisa tamén, que non o tuvo en conta, igual que, é dicir, o problema que hai con Cunqueiro e o problema que hai co Gran Montecelo, co tema de Povisa é maior. Bueno, pois aplíquese o conto, entón, resolva, non? Parece que ao señor de Mosquera non lle parece mal o que todo Pontevedra considera un gran problema, que é pagar o estacionamento. Cando o Concello de Pontevedra tramita unha licencia, na propia normativa está asociado plazas de garaxe para hoteles, para industrias, asociado un estacionamento necesario que exixa a normativa urbanística, asociado a propia actividade do centro. Por lo tanto, é unha exigencia. Entendo que no caso dos hospitales debe ser igual. E un hospital deste volumen non vai a chegar ao estacionamento que hai, porque parte do estacionamento actual se ocupa, parte. É un estacionamento reducido. E o problema de estacionamento está actualmente. O problema persiste na actualidade. Cando amplíen Montecelo, o problema se multiplica por 2. E as plazas son claramente insuficientes. Claramente insuficientes. E a ese argumento dos gastos do diñeiro, de que vale 3 millóns, bueno, non lle importou tirar pola borda 470 millóns de euros no Cunqueiro. Eso non lle importou. O coste deste hospital son 170 millóns de euros. Non sei cal é o problema incrementalo en 173 millóns de euros. Non sei cal é o problema, tendo en conta que en Vigo non lle importou tirar 470 millóns de euros. O servizo de transportes, di vostede, o gran problema que temos é que o servizo de transportes é lamentable, porque se houbera un servizo de transportes decente, poderíamos ter menos plazas disponibles na medida que a xente iría nun servizo de transportes coherente, que non o vai a deixar tirado e con un servicio razonable para ir e voltar. Na actualidade non se pode utilizar un servicio... Sí, señor diputado, creo que, igual que o compañeiro, terei dereito a algo máis de tempo, non? En calquer caso, o presidente xa está atento, que non... Verdad? Bueno, en calquer caso, tamén instar, xa remato, ao Concello de Pontevedra unha implicación na disposición de novas plazas que creo que é necesario. Hai un problema que a sociedade de Pontevedra demanda, que os colectivos demanda, que a Federación de Asociacións Castelao demanda, que a Sanidade Pública demanda. Por lo tanto, remato. Por lo tanto, creo que é un problema e o veremos no futuro. E dirán, e logo verán os do PP a reclamar a gratuidade da... Queda a palabra.
Bueno, a verdade é que nas intervencións a veces algúns teñen a facilidade de sacar cuestións que non veñen a colación. Eu creo que aquí, no anterior mandato, hai diputados do PSOE que estabades. Hai un fallo técnico na emisión do streaming, pero que lembrades cando se cortou intencionadamente a emisión do streaming na Diputación no anterior mandato? No, bueno, pero eu non sei se lembrabades. Houbera unha sesión ordinaria e despois empezaba outra extraordinaria sobre un tema que non sei se queredes que traigamos a colación aquí, que non me afectaba a min como presidente. A ver, tranquilo, estou falando. A ver, é claro, así que o das Cortes é tan pronto iba a empezar o señor Cubela, desapareceu por arte de maxia o streaming. Bueno, así que me tredes a colación asuntos que erros técnicos, humanos, cando logo aquí houve un apagón dunha conexión cando se iba a tratar un asunto, pois, ben, vamos a proceder á votación desta moción, a número 12, que é a moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación que inste a Xunta de Galicia a gratuidade do aparcamento do futuro Hospital Gran Montecelo. Votos a favor, votos en contra, queda rexeitada por unha maioría de 14 votos. Pasamos ao último punto da orde do día. Sí, gracias, presidente. Nada, en relación a este punto número 13 da orde do día, queríamos comentar que vamos a retirar a moción do debate. Vale, queda retirada entón a moción do debate. Número 13, número 14, asuntos fora da orde do día, ten por parte do... Ben, asuntos fora da orde do día. Temos dúas mocións, unha do Grupo Provincial do Partido Popular e outra do Grupo do PSDG-PSOE. A primeira, a do Partido Popular, que ten a palabra doña Luisa Sánchez. Habida conta de que, segundo o señor presidente, se presentaron dúas mocións para debatir fora da orde do día, quixéramos saber cal foi a orde de rexistro das mocións para poder debatilas conforme se tuveran registradas. Cal se presentou en primeiro lugar? Mais alá da orden que a descoñezo, é dicir, é a presidencia do Pleno o que determina cales mocións se discusen. É dicir, se debaten antes ou despois. Sí, pero quixéramos para poder debatir a ausencia ou non das mocións, quixéramos saber cal foi presentada en primeiro lugar. Ten a palabra a vicepresidenta Luisa Sánchez Méndez. Presidente, sí, buenos días. Este Grupo Provincial del Partido Popular, acogiéndose a lo previsto en el Real Decreto 2568/96 de noviembre, por el que se aprueba el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen, quiere presentar por trámite de urgencia una moción sobre la exclusión de Vigo y del Estado municipal de Balaídos, con el objetivo, sobre todo, de agilizar y respaldar los trámites para conseguir que Vigo sea sede del Mundial 2030 de fútbol masculino, para arrojar cuanto antes luz sobre este proceso que perjudica la imagen del deporte y de las instituciones, para conseguir un evento importante para la ciudad de Vigo y para la provincia. ¿Y por qué? Pues porque este evento dinamiza
dinamiza la economía que supone en diferentes sectores, por la visualización a nivel mundial de un entorno como el nuestro que nos permita seguir creciendo en turismo y por la creación de puestos de empleo directos e indirectos que se necesitarían en la reforma del estadio hasta que esté adaptado a los requisitos que impone la FIFA y en el desarrollo propio del Mundial. Por eso justificamos la urgencia de esta moción. Justificada a urxencia, votamos a mesma. Votos a favor da urxencia. Abstencións. Votos en contra. Pero primeiro hai unha exposición e logo... Pero... Eu, como fixen no punto 3, non falei do 8. Non vou a falar do que vai a pasar nos seguintes puntos da orde do día. Ahora, cíñanse a esta... e vamos a proceder. Vale. Ten a palabra don César. Vamos a ver, señor presidente, a ver, non andemos enredando como nenos pequenos. O sea, nós, por principio, vamos a votar a favor da urxencia de todo, o que aparezca. Ahora, se o que queren facer a xogarreta de que votan a favor por número, votamos todos, e despois van a votar en contra da seguinte, a ver, unha xogarreta moi infantil. Por favor, dígano antes, home, non esperen. Agora xa votamos, agora ven a outra. Hombre, por favor, dígano, porque senón, vamos, estarían pervertindo seriamente. Bueno, ten 14, moi ben, poden facelo, pero dígano polo menos para sabelo. Ten a palabra a voceira socialista, dona Laura Iglesias. Sí, señor presidente, un pouco na medida do que estaba tamén comentando o señor Mosquera, isto está claro que vostede non me responde a min as dúas preguntas que lle formulei anteriormente, polo tanto está claro que o Grupo Provincial do Partido Socialista lles fixo chegar en tempo e forma unha moción urxente o martes, incluso antes de ser aprobada a orde do día deste pleno, lle fixemos chegar aos compañeros e compañeras do Bloque Nacionalista Galego a moción urxente para que tuveran tamén tempo de preparala e poder someterse a votación tanto a urxencia como despois o debate, e agora nos encontramos neste pleno que o Partido Popular presenta unha moción de urxencia da que esta oposición non tiña ningún tipo de coñecemento, non sabemos cando a presentaron, vostede non me contesta a pregunta, polo tanto, sabemos que a presentaron despois da moción que presentou o Partido Socialista, intentan blanquear non sei o que, porque aparte non temos o texto da moción, polo tanto non sabemos ni que hai a exposición de motivos, non sabemos cal é os acordos que se plantexan por parte do Partido Popular, non temos ningún tipo de información e, polo tanto, non podemos votar a favor nin da urxencia nin da moción, porque non coñecemos absolutamente nada do contido desas mocións. Nos lle presentamos unha moción de urxencia con tempo e forma para que vostedes tiveran coñecemento e puderan preparala, e vostedes fan totalmente o contrario. Nin nos dan a información, nin sequera ao inicio do pleno nos pasaron o texto da moción. Non temos absolutamente nada. Pero nin no inicio do pleno, nin agora nos pasan unha copia da moción. Que pretenden? Que votemos e que debatamos a ciega? Non ten sentido. Nos presentamos unha moción precisamente por este tema, para debatir a exclusión de balaídos como sede do Mundial. Entón, entendemos que ese tema xa se vai a debatir. Se vostedes quixeran plantexar outra cousa, poderían facer unha emenda de sustitución, unha emenda de engádega a moción que presentou o Partido Socialista. Pero presentar unha nova moción despois de que nos presentáramos unha moción para debatir este tema, para non sabemos moi ben o que, sinceramente, non entendo nada. E, repito, nós non temos copia desa moción, non temos ningún tipo de información, non podemos debatila. Vale, pois se lles achegará ahora entón unha copia, pero de todos modos, na exposición que vai a facer a vicepresidenta Luisa, pois quedará en todo momento claro. Así que votos a favor da urxencia, volvemos a repetir a votación. Terse unha copia de... Vamos a ver, en principio... Las mociones de urgencias no hay expediente, pueden ser presentadas en el mismo momento. Es que no la tienen, no lo sabía, pero... No, esto se presentó hace días. Sí. Pues mi competencia. No, alguén... Volas achegamos ahora,
tampoco di cuenta de la moción de su grupo. Tampoco di a los demás Se alguén cuenta de la moción de volas su grupo. achegamos ahora desde... Yo la recibí, pero en secretaría se recibió, pero no tiene por qué dárselo a los demás. Perdón, pido a palabra como portavoz do grupo. Espera. No. De momento, quen dá a palabra o presidente ainda non fixo carreira peso, señora Iglesias. Pido a palabra por unha cuestión de orde e de forma ao presidente. Por favor, me deixa. Eu quero que teñan claro que o que di o artigo 24 do Regulamento Orgánico da Diputación, onde manifesta clarísimamente as mocións de urxencia. E o artigo di os asuntos debateránse e votaránse na orden que figuren na orde do día. A Presidencia poderá alterar a orde dos asuntos a tratar e resolver que varios asuntos se debatan de forma conxunta cando garden relación entre sí. Se ven a votación de cada asunto, se fará por separado. A Presidencia, nas sesións ordinarias, concluído o exame dos asuntos a tratar na orde do día e antes de pasar á quenda de rogos e preguntas, o Presidente preguntará aos voceiros de cada grupo e aos deputados non adscritos si desexan someter a consideración do Pleno por razóns de urxencia algún asunto non comprendido na orde do día da convocatoria e que non teña cabida no punto de rogos e preguntas. O Presidente está actuando perfectamente e aplicando o regulamento. Por lo tanto, eu creo que procede, señor Presidente, debatir primeiro a moción do Partido Popular se non se entende que se debata conxuntamente. E despois, se hai outros grupos como o Bloque e o PSOE que desexan presentar outra moción da mesma cuestión ou distinta, será o Presidente quen os someta. E, polo tanto, teñen que respetar iso, porque vostedes non saben se o Bloque ten algunha moción. Non se poñan nerviosos, que aquí estamos aplicando o regulamento. E este, o que di, o artigo 24, que aprobaron vostedes no ano 17. Eu simplemente estou esperando que vos chegue copia, non é por outra cousa. O resto teño sumamente claro. Sumamente claro. Así... Ahora ya chegamos unha copia. Neso, oye, pois teñen razón. Neso teñen razón, oye, chegarles unha copia, que é o que estamos esperando. Okay? É dicir, determina a Presidencia a orde na que se debaten os asuntos. Si ten que ver algo con isto, ou... pero o tema do texto, pois si recoñezo que deberían... Foi un error. Non... Mire, é que, dada a atrapallada que se está montando, e dada o avanzado da hora, e dado que non vamos a resolver nada con respecto a iso aquí, nós vamos a ir, porque é unha hora prudente para irse, e, bueno, pues sigan debatindo e facendo estas historias de que se acuelo, non se la acuelo, que sea, nada máis. Vale, grazas. Bo día. ¿Esto no lo quieres levar? Ahora sí puedo. Digo, para que no queden aquí. Sí. Entregamos ya horas... Deu ao señor Mosquera. Moitas gracias, presidente. Mire, nos é que ante a actitude antidemocrática que volven vostedes a traer a este pleno, que non entendemos o que está pasando con esta moción, lle volvo a repetir que nos presentamos unha moción en tempo e forma que lle fixemos chegar a todos os grupos políticos para que de forma democrática se pusese debatir este tema na Deputación, porque é un tema para nós tremendamente importante e a vista do circo que estamos montando aquí agora, primeiro, sin darnos unha copia, que agora di que é un erro. Non, un erro sería que ao principio do pleno nos dixeran que presentamos unha moción de urxencia que nos van a facer chegar ese texto. O que non pode ser é que agora pretenda que este partido político debata unha moción que nin sequera temos diante. O sea, que nos van a dar agora unha copia pretendendo que vamos a leela e a debatir aquí en 2 minutos. Para nada. E, polo tanto, o Grupo Socialista na Deputación vai abandonar este pleno tamén. Vale, moi ben. Cacicada, Cacicada.
Continuamos, procedemos entón á votación. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada a urxencia e ten a palabra a dona Luisa Sánchez. Sí. Luisa, cortés. Bueno, pues este grupo provincial del Partido Popular ha tenido que presentar una moción de urgencia para defender la candidatura de Vigo a ser sede del Mundial de Fútbol Masculino en el año 2030, después de las informaciones publicadas en el diario El Mundo. Y, desde luego, pues creo que son conocidas por parte de todos y, por tanto, no voy a volver a comentarlas aquí. Y consideramos que solo hay una forma de abordar esta cuestión, que es desde la unidad. Y, por eso, esta moción propone 3 acuerdos muy sencillos y, sobre todo, muy fáciles de apoyar, sin ningún tipo de reproche. El primero, defender de forma unánime la candidatura de Vigo como sede mundial del 2030. Segundo, exigir a la Federación Española de Fútbol todos los baremos y todas las puntuaciones de las distintas candidaturas. Y, en tercer lugar, que se abra un proceso de interlocución entre el Concello de Vigo y la Federación para trabajar de forma seria y rigurosa y poder dar así una respuesta a este proceso caótico en el que se ha visto envuelta la ciudad de Vigo. ¿Se puede estar en contra de todo esto? Pues entendemos que no, y por eso solicitamos el apoyo político de todos los grupos de este Pleno a nuestra iniciativa. Y lo hacemos para demostrar que la Diputación de Pontevedra sigue mostrando su apoyo a Vigo también desde este Pleno. Esta institución ha respaldado la candidatura olímpica en múltiples ocasiones. Yo misma, como diputada de Deportes y representante de Vigo y su área, lo he hecho personalmente en innumerables ocasiones en medios públicos. Este organismo provincial, además, ha acudido a todas y cada una de las reuniones a las que ha sido convocada por parte del Concello de Vigo en relación al Mundial 2030. Esta institución también ha dejado clara su implicación con Vigo por escrito con una carta de compromiso. Y, por si no fuera suficiente, ha demostrado un evidente empuje a favor de Vigo, cofinanciando la reforma de Balaídos. Reforma que se acordó con un gobierno del PP en la Diputación y que va a finalizar con un gobierno del PP también en la Diputación. Nadie, repito, nadie puede cuestionar el compromiso de la Diputación a esta candidatura viguesa a ser sede del Mundial 2030. Y me gustaría instar a todos los grupos a mandar un mensaje unánime y claro desde este Pleno provincial, igual que debería hacerse en el próximo Pleno municipal del día 31 en Vigo. Así que desde Vigo y desde la provincia tenemos que apretar para que la ciudad sea designada como sede del Mundial. Yendo cada uno por su lado, no se logrará enviar un mensaje rotundo a nadie. ¿Qué ha conseguido el señor Caballero desde que Vigo fue descartada? ¿De verdad quiere el señor Caballero que Vigo sea sede del Mundial? Pedimos que lo demuestre y no solo demandando transparencia, que también, sino aportando rigor a un asunto tan grave. Se debe emprender un trabajo técnico y contrastable que aclare el procedimiento que se ha seguido para designar a las sedes del Mundial. Y se debe emprender entre Vigo y la Federación. Y necesitamos que el goteo de datos que se van conociendo sobre el proceso se traduzca en seriedad y en transparencia. El Ayuntamiento de Vigo no puede quedarse en declaraciones a los medios. Este asunto debe derivar hacia un trabajo objetivo con el Concello y la Federación, insistimos. Un trabajo que aclare y disipe cualquier tipo de dudas. Creemos que así estaremos más cerca del objetivo, más cerca de que Vigo sea sede del Mundial, que es lo que queremos, que es todo lo que hemos querido siempre desde el minuto 1. Y por eso optamos por esta vía y por defender la ciudad desde el consenso, desde el sentido de ciudad y desde la unidad. Y esperemos que todo el mundo tenga altura de miras y no salgan con cualquier excusa para no sumarse a una moción por el mero hecho de haberla presentado el Grupo Provincial del Partido Popular. Es una lástima que, habiendo tenido esta oportunidad de sacar por consenso esta moción,
la bancada contraria esté vacía, desde luego. Se trataba de apostar por la unanimidad, por una defensa unánime y, bueno, aquí está el resultado de lo que habitualmente tenemos enfrente. Ellos tienden siempre a dinamitar todos los pontes y nosotros tendemos pontes para solucionar los problemas. Moi ben, moitas grazas. Vamos a proceder a votación. Non sei se queres algún turno de palabra máis ou se... Non, vale, pois procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada polos 14 votos a favor todos os integrantes que estamos neste momento aquí no Salón de Plenos. El voto de ellos no existe porque no es de abstención tampoco. Pasamos á parte de información e control, donde no punto número 15 damos conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de febreiro do 25. Punto 16 damos conta das resolucións presidenciais aprobando as liquidacións dos orzamentos correspondentes ao exercicio 2024 do Consorcio para o Servizo contra Incendios das comarcas de Cea, Tabirós, Terra de Montes e do Consolidado. Punto número 17, dar conta do informe de intervención sobre a avaliación do cumprimento da estabilidade orzamentaria, regra de gasto e sustentabilidade financeira da Diputación, correspondente á liquidación do orzamento do exercicio 24. Punto número 18, dar conta da resolución presidencial de data 7 de marzo de 25, declarando a emerxencia na tramitación do procedimento de contratación da obra reparación de muro de sostemento na EPEC 0407 Ponte Caldelas, Borela, no PK 7870, Concello de Ponte Caldelas. Punto número 19, dar conta das resolucións presidenciais e punto número 20, rogos e preguntas que non habendo, pois damos finalizada esta sesión ordinaria. Moi bo día a todos e a todas e quedamos emplazados para a seguinte sesión ordinaria. Boa tarde.